Presidente da Real Academia Galega, Secretario Xeral da Lingua da Xunta de Galicia, Secretaria da Academia e Coordinadora do Simposio, Susana Villalta, demais asistentes, boas tardes, benvidos á Fundación Barrié. Comentáballe ao presidente da Academia que estamos encantados de apoiar esta prolongación do Día das Letras Galegas, que é cada vez máis unha oportunidade para fixar tamén a atención científica nun autor. Trátase dun elo máis na longa traxectoria de colaboración entre a Academia e a Fundación Barrié, unha colaboración que comezou alá polos anos 60, nun tempo no que a Fundación comenzaba a súa andadura, e no que a Academia, podese dicir que tamén estaba recomezando, ¿no? Iniciando un longo resurdimento no que o establecemento do Día das Letras Galegas non foi un episodio menor. É dubidoso que os promotores naqueles anos foran conscientes do alcance que esta celebración había ter, o alcance xeográfico, non? Porque abarca toda Galicia, pero tamén o alcance a nivel xeracional, pois chega dende os rapaciños de preescolar ata os adultos, non? Que teñen interese na nosa cultura. Pero tamén, quizá máis importante, un alcance en profundidade, pois permite a revisión dun autor cada ano. Precisamente, unha destas medidas en profundidade é a organización deste simposio en torno a gran Luisa Villalta, que, como xa dicía, estamos tan encantados de acoller na nosa sede. Por el pasarán durante 3 días os mellores especialistas, en este caso, tratándose dunha persoa que tristemente morreu tan moza, tamén os seus compañeiros poetas. Como se verá ao longo destes 3 días, as dimensións desta autora dan para moito. Por iso, para todos eles e para a súa familia, o noso agradecemento e noraboa. Agardamos que se sintan ben acollidos na nosa casa estes días. Moitas gracias. Boa tarde a todos e a todas. Moitas gracias a Carmen Arias por acollernos e a nosa anfitriona hoxe non é a primeira vez, nin será a derradeira. Grazas, repito, á Fundación Barrié por acollernos nesta casa e por permitirnos continuar nestas xornadas arredor da figura de Luisa Villalta. Eu vou ser moi breve porque van ser os especialistas os que falen, e compañeiros de Luisa e persoas que están implicadas ou relacionadas ca súa obra, etc. O único é os agradecementos á Fundación, os agradecementos a Valentín García, da Secretaría Xeral de Política Lingüística, que da Secretaría Xeral da Lingua, agora, que un ano máis nos acompaña, e ademais tamén a aquelas persoas todas que a través do streaming nos siguen e que lle agradecemos moito a esa lealdade que sempre teñen os actos da Academia da man das novas tecnoloxías. E un saúdo moi especial a Susana Villalta, que é irmá de Luisa, que está connosco unha vez máis, acompañándonos ao longo deste ano. Foi un ano moi intenso, pero ela xa o sabía, non enganábamos a ninguén, e ademais tamén a súa nai, que nestes momentos non nos pode acompañar, pero que está atravesando así un momento delicado de saúde e agardamos a que se repoña rapidamente. As coordinadoras deste acto e tamén animadoras, entre outros, porque a candidatura de Luisa Villalta tivo moita acollida por parte dos académicos e académicas que a propuxeron para o Día das Letras Galegas deste ano. As coordinadoras deste simposio son, neste caso, Ana Romaní, que está connosco, e Margarita Ledo. Eles van a ser os que leven o acto, os que asuman xa as presentacións. E pola miña banda, simplemente de darlle a palabra primeiro a Susana Villalta como irmá de Luisa e despois a Valentín García. Susana. Grazas. Chegamos á recta final das letras galegas de Luisa Villalta coa convicción de que o pasado 17 de maio cumpriu a súa función. Hoxe, a poeta,
a narradora, a ensaísta, a dramaturga, volve estar de algún modo entre nós a través de quen emocionaron estes días coa descoberta da súa literatura e cos relecturas de quenes tiveron a fortuna de coñecela no seu día. Luísa formando parte, Luísa rubindo unha e outra vez as escadas dun mundo posible, Luísa pronunciando a palabra soñada, e nós, canda ela, atopamos nas súas palabras a chamada, a reflexión e a acción, a citación e o bálsamo, todo ao mesmo tempo. A filla de María e Rafael, a miña querida irmá Luísa, forma parte xa do imaginario colectivo deste pequeno gran país que tanto quiso. Escoitamos o seu nome, os seus versos, na voz de nenos e nenas de toda Galicia, en recitais e homenaxes aquí e acolá, nos que antigos compañeiros das letras e amizades foron compartindo as súas lembranzas de quen foi unha creadora singular, comprometida nas letras e comprometida na vida. Hoxe volvemos a acudir á convocatoria da Real Academia Galega para compartirmos 3 días nos que iremos un paso máis alá na análise da súa obra, coa vontade, como sinalan as coordinadoras deste simposio, de abrir novos camiños que seguir a explorar o legado literario de Luísa. Para advertir que estas Letras Galegas 2024 non son un punto de chegada, senón de partida, un comezo sin final. Unha vez máis, a súa familia agradécelles á Real Academia Galega, a todas as institucións e persoas que deron o mellor de sí para divulgaren a figura e a obra de Luísa, o afecto cara a ela e a dedicación demostradas nesta gran festa da cultura do noso da que foi protagonista. Agradecemoslle tamén a Fundación Barrié que nos acolla estes días nesta cidade tatuada na pétrea pel do mar, e máis a Secretaría Xeral da Lingua e o Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidade por apoiar esta cita que ten lugar só unhas semanas antes de que comece o vindeira edición dunhas Letras Galegas coas que penso que Luísa estaría especialmente feliz. As dedicadas ás mulleres moito tempo invisibilizadas, aquelas que construíron o noso cancioneiro popular. De novo, música e literatura, 2 esteos fundamentais da vida de Luísa e da súa obra. Outra vez as Letras Galegas para mulleres que resisten, que forman parte, ca flor que rebenta nas paredes. De corazón e de parte da nosa familia, a familia de Luísa Villalta. Grazas. Grazas a todos. Moi boa tarde, presidente e demais membros da Real Academia Galega, director da Fundación Barrié, estimada Carme, a Susana, e a María, que non está, pero tamén quero ter un saúdo para ela cando estamos a punto de rematar do ano de Luísa Villalta e as coordinadoras deste simposio, tanto a Ana como a Margarita e todos os que hoxe facedes posible que un ano máis, cando estamos xa pois nesa parte pasado cénit das Letras Galegas, a Real Academia unha vez máis nos convoca para abrir liñas de investigación, de recompilación da homenaxeada, neste caso deste ano, de Luísa Villalta. Foi moito e bo o que se leva recompilado, o que se leva dito, o que se leva escrito sobre Luísa, unha personalidade inmensa no ámbito da nosa literatura máis contemporánea e que ten dado moito xogo para moitísimos ámbitos distintos que sairán aquí e pronunciarán voces moito máis autorizadas ca miña. Pero certamente dende a Xunta de Galicia non podemos dicir que non foi outra cousa máis que un ano exitoso, luminoso, onde
tanto do traballo da Real Academia Galega e todas as administracións que colaboraron na súa execución, como por parte da familia, pois a verdade foi todo un placer, un gozo traballar e descubrir a vida e obra dunha coruñesa que, levando o selo inmenso da Coruña e do corazón da cidade onde estamos aquí, desta magnífica Fundación Barrié, que ademais ten un simbolismo especial, facer isto nesta ágora da sabiduría, pois da Xunta de Galicia non podemos ser que outra cousa que agradecer e presentar un balance moi positivo do que foi este ano, aínda o que nos queda del, pero Luisa seguirá con nós seguro o ano que ven, aínda que estea dedicado neste caso a outro feito cultural distinto, como sempre agradecer ás institucións, a todas as partes representadas aquí nesta mesa e a vostedes mesmos e, por suposto, pedir as disculpas polo atraso deste acto que non se pode, que non responda a outra cousa máis que a miña tardanza en vir. Moitas grazas pola súa paciencia e moitas grazas pola súa existencia aquí. E feliz ano, Luisa Villalta. Margarita Ledo, Ana Romaní como coordinadoras do simposio. Grazas. Boa tarde. Convócanos unha autora muller, nacionalista e feminista, Luisa Villalta, unha muller que engarza coa tradición da intelectual na praza, esa notación que adoito singularizamos en Rosalía. Unha autora que non se pensa illa, que precisa do ruido, dese real tumultuario, por exemplo, a cidade, que precisa sair ao mundo para recibir del as súas temáticas, para lle dar corpo a outredade, a preocupación pola outra, que é tamén ela cando escribe ou ensina literatura. Citámola dende unha nota autobiográfica, nas máis diversas acepcións desta palabra, creativa, reflexiva, política. Fin de cita. Regresar ou encontrármonos pola primeira vez coa autora que personaliza as letras galegas 2024, cunha das figuras máis representativas, singulares e complexas da cultura galega contemporánea, sitúanos diante dunha obra que, pola multiplicidade de ámbitos, motivos e rexistros, por reflectir sobre a acción artística en relación coa cultura e sociedade do seu tempo, pola construción de universos simbólicos que permiten amplar os modos de pensar o real, porque nos explica, pasa xa a formar parte dos clásicos da nosa literatura. Existe, nun relato de Marguerite Duras, La maladie de la mort, unha personaxe moi enigmática a que o filósofo Maurice Blanchot volve unha e outra vez tentando descifrala para concluir que a doenza da morte é non ter vivido. Pola contra, Luisa Villalta é esa personaxe a que volveremos unha e outra vez xusto por ter vivido intensamente. A súa actitude, a capacidade anticipatoria que ilumina a práctica creativa, o seu compromiso coa bondade, a xustiza, a liberdade que adoito aparece no chamado final das súas columnas de prensa, están tamén no programa que decorrerá estes 3 días. Ao pensarmos este encontro, o nome de cada sesión do simposio Luisa Villalta debeu unha sorte de marca espida e penetrante, tal e como ela sentía ao lado de Apasón, desta figura única da que tanto nos falta por saber. Abrir a boca en ti, lévanos cara a ela, mentres o xesto de buscarnos ou compartir as cordas, terma do alento de grupo, proclama sororidade activa. Porén, en abrir a boca a oscuridade, outro dos intertítulos do simposio, é Luisa Villalta tan só, quen entra no profundo da cidade, da poética, do texto que tentea. Non nos moveu o ritual da despedida. Moveunos a descuberta de todo o que, arredor desta autora, en diante se vai desenvolver. Porque, aínda que se celebre no último trimestre, este simposio querería ser unha apertura, o inicio de outro tempo respecto da obra de Luisa Villalta. Concibímolo como espazo de procura, máis que de clausura, como inicio, máis que como peche. O que busca é convidar, estimular a análise da obra e da escritora. Partimos da convicción de que a conmemoración das letras non remata lecturas, non culmina estudos, non restitúe unha figura para o catálogo ou para o canon, cando menos non só.
Abrigamos o desexo dunhas letras que se estendan alén dos seus rituais e temos a confianza de que esta celebración de todo o que o seu abeiro se desprega poderá dar novo alento a unha literatura e a súa autora. Neste ánimo, agardamos que este simposio teña pois algo de inaugural respecto dunha obra que se mantén a expectativa. Neste ano recuperouse prácticamente a totalidade da obra que permanecía descatalogada ou de difícil acceso, puxéronse en circulación de novo os títulos máis significativos, máis tamén os menos coñecidos, e pois unha nova oportunidade para volver ler con atención. Temos a posibilidade de ler en contexto, de poñer en relación, de entrar no detalle dunha obra profunda, densa, rigorosa e singular. Os seus versos dan título ás sesións deste simposio que se despregan en relatorios dobres e mesas redondas para dar cabida así á densidade da súa obra. Interesounos a tensión, a mesma na que se ergue a súa propia escritura. Interesounos tamén o debate, o que ela mesma se asoma, e a amplitude da pescuda para poder así perfilar esa multiplicidade única que é indagación relevante da súa escrita, esa que resoa tan enigmática no título Mil son eu tan só, tan soa. Grazas ás dúas, abrimos as sesións, ca autorización e o permiso de Carmen Arias, a nosa anfitriona, e lembramos que estas sesións publicaránse no boletín da Real Academia Galega, que cerrará o ano, deixando constancia por escrito, cerrará o ano, non os traballos, porque os traballos continúan o ano dedicado a Luisa Villalta. Moitas gracias e iniciamos as sesións. No, pero quitamos. Eso es de Ana, pero quita. Sí. Sí. Marta. Hay por ahí un paso. Ay, ya no tengo que proyectar nada. Vale. No, lo que proyecta es... Sí, este a mesa primeiro. Despois temos o descanso. Colocas as mesas. Non sei se este va a ser o de Valentín. Bueno, para... non sei que hora é siquiera, pero tú vas medir o teu tempo. Non mides o teu tempo, non pasas de media hora. Espero que non. Vale, non son menos. Senón, dime así. Mira, dame o teléfono para controlar. Mira, non temos un reloxo, non temos reloxo aquí para mirar. Eu tamén, mira. Eu vou
voume pasar, así que é mellor que deixe de ler algo, porque por máis que fui recortando cada día, borrando, pero sempre me daba un beso. Sí, creo que seguro que leía máis rápido. Claro, supoño. Sí. Que hora é? 5:30. Bueno, agora empezamos a traballar, a abrir as salas a todo o que anunciamos. Teño realmente a ledicia e a satisfacción de presentar a Eva Veiga, poeta, comunicadora, membro do Grupo Ouriol para ofrecernos recitais e espectáculos multidisciplinares nos que converxe música, Fito Ares e Bernardo Martínez, pintura, Alfonso Costa e poesía. E que está xa anunciado no Colón un recitado que vai ser en decembro. Sí, No, a parte publicitaria. Este sábado. Desculpade. Luisa A miña parte Villalta, publicitaria sempre un desastre. Ritos de resistencia. Ritos de resistencia. Ben, a partir deste corte publicitario seguimos. É co-guionista no film que se estrena este venres, Prefiro condenarme. Ajá. É coautora con Pilar Pallarés desa viaxe aos universos de Luisa Villalta, Así vou eu formando parte, que editou Chan da Pólvora. E as mil facianas da súa actividade creativa e da súa implicación cultural están xa no traballo que desenvolve a partir de 1985 na Televisión de Galicia, na dirección e presentación de diferentes programas, nun deles entrevista a Cruz Risco. Figura pioneira nos oficios do cinema que realizan mulleres e que recén veo a público no seminario con xénero que cada novembro organiza o Grupo de Estudos Audiovisuais na USC. Actividade pola que acadou, digamos, a súa actividade como directora presentadora de programas culturais pola que Eva acadou o Premio Galicia de Comunicación. Entre os seus poemarios, que todas vos coñecedes, pero bueno, citamos os dos últimos 10 anos, e ao mellor me falta algún, Auga Nómade, no 2022, o Quero te canto, unha experiencia que partilla con Baldo Ramos, unha escrita que debala da estadía no Mosteiro de Oseira, e polo que acadaron o Losada Diéguez, Soño e Vértice en 2016, que tivo o premio do Concello de Carral e da crítica española, a Frecha Azul do Teixo en 2014, o premio Vergara Vilariño, noso querido Fiz Vergara Vilariño, e de poesía da Asociación de Escritores e Escritoras en Lingua Galega. So o título, a escrita e as súas metamorfoses, imos ter o prazer de escoitar a Eva Veiga en torno á creación villaltiana. Eva? Grazas, Marga, pola túa presentación, polo teu agarimo. Moi boa tarde. Desculpenme os saúdos protocolarios, que así teño máis tempo para isto, e simplemente agradecer a súa presenza, desexarlle a María Gómez o mellor, que se repoña canto antes para vela axiña, e dicir que, claro, que abordar a obra de Luisa Villalta en media hora é un imposible. Imos con el a verse. A obra de Luisa Villalta é, utilizando as súas propias palabras, tremor continuo, árbore arpa que o vento tanxe, ou que é o mesmo a vibración do tempo a través da súa existencia, desgraciadamente breve, pero intensa tanto nos seus procesos estéticos como nos froitos de significación atemporal que en Sazón nos deixa. Un legado onde a madeira do seu violino e o papel no que inscribe a súa marca intelixente e sensible de escritora comprometida son soporte matérico dunha resonancia que nos conmove e ilumina. Porque en todo momento a literatura de Luisa Villalta, que non se pode entender sen o seu entrelazado coa música, aspecto no que non vou incidir porque está aquí logo Paulino, pero que é fundamental na súa evolución tanto formal como de contido, non? É un desexo permanente de comunicar
un espazo de transformación non só de si propia, senón tamén da sociedade e do mundo. Unha viaxe irrenunciable que non se amedrenta ante a estulticia imperante, nin ante os retos intelectuais e artísticos que se lle presentan ou que con rigor e valentía ela mesma problematiza. Un decurso ético-estético que vai do eu ao nós para ser suxeito en plenitude, a facer parte activa dunha totalidade mellorable, a contribuir, como fai a fotosíntese, a unha vida de certo creativa, pois non en balde a escrita villaltiana, que comeza pola reflexión musical que nunca abandona, vai respirar nos distintos xéneros: poesía, teatro, ensaio, novela, relato, artigo e traducción, porén á maneira de vasos comunicantes, formas diversas e ecoantes para abordar e expresar a inabarcable complexidade do ser humano e do mundo que habita, sempre dende unha racionalidade que en debate ou acorde o ritmo do corazón modula. Coidamos así que na lectura de toda a súa produción literaria como podemos enxergar non só a coherencia e fecundidade do seu pensamento, senón o sentido pleno dunha evolución na que unhas obras nacen das outras e se relacionan nun diálogo incesante. Os comezos artísticos de Luisa Villalta, xa o sabemos, foron musicais como profesional do violino, instrumento do que era titulada superior. Non obstante, a paixón polo logos ven dende nena fornecida, digamos, pola lectura sistemática que callará na súa formación como filóloga, licenciada en hispánicas e en galego-portugués, materia da que será docente entregada. Un amor pola palabra que pronto se manifesta ben como razón argumental en numerosos artigos e ensaios, ben como reflexión rítmica sobre a música da existencia, que é, como define a poeta no prólogo do seu primeiro poemario publicado Música Reservada en 1991, o que non quita que xa en 1985 viran a luz 7 haikus nas páxinas del Correo Gallego e en 1987 en Agalia, baixo o título de Oco na palabra, a selección 7 poemas que logo incluiría na sección homónima de Mesa Reservada. En calquera caso, a entrada de Luisa Villalta no noso sistema literario é un acontecemento que evidencia unha personalidade autoral de certo singular, fora das correntes e modas daqueles anos 80 e 90. Así o entende Pilar Pallarés. Eu, di ela, di Pallarés, pola súa dependencia da música, por ser poesía de pensamento, polo seu carácter racional, pola abstracción. En efecto, no limiar deste seu primeiro libro, Luisa Villalta dinos que a súa poesía nace dunha experiencia musical que busca o lume da palabra para entender a sombra do seu propio corpo. Isto é impresionante, non? E remata indicando que a palabra melódica é un camiño ao coñecemento. Xa que logo é sen desbotar unha certa reminiscencia do mito da caverna platónica, trátase de atinxir a enerxía ou a luz da palabra, pois se acompaña da sensibilidade. Perdón, é que a miña pericia lendo, pola visión que teño, xa sabedes que é moi grande. Trátase de atinxir a enerxía ou a luz da palabra, transgredida a súa función referencial. Un coñecer que vai alén do puro pensamento, pois se acompaña da sensibilidade. Non en balde, a primeira parte homónima de Música Reservada introdúcenos ao modo de cámara iniciática na experiencia estética e nos procesos de creación autopoética e metapoética a través dunha serie de poemas, mormentes sonetos, unha escolla do soneto que nos remite non só ao asunto da forma fundamental en toda a arte, senón a unha tradición ou herdanza que todo escritor ou escritora debe coñecer. De igual modo, as citas que abren as distintas seccións do libro remítenos aos primeiros e principais estudos da estética como ciencia: Friedrich Hegel, Friedrich Hölderlin e Friedrich Nietzsche, até as figuras máis relevantes do século XX neste eido, George Lukács,
Teodoro Adorno ou Humberto Eco, sen esquecer que todos eles foron realmente grandes teóricos da música. Destes referentes, Luísa deixa nos epígrafes que nos alumean a lectura interpretativa dos seus textos. Así, a definición de Hegel, o velo e a esencia realizada, a poesía como presentación sensible do espírito absoluto ou racionalidade autoconsciente que entendía el, atopa o seu correlato nestes versos de Música reservada. Sangue de luz vírase a forma cando é a beleza a vida da materia. De Hegel acolle tamén a súa dialéctica que desenvolve no soneto a modo de tese coa súa antítese nos cuartetos para acadar a solución ou síntese nos tercetos, un movimento que aparece tamén de diversas formas no teatro e na narrativa de Luísa Villalta. Así, en diálogo filosófico entre o cigarro e o fume ou da existencia, relato incluído no libro Silencio o ensaiamos, publicado na súa primeira edición en 1991 e reeditado este ano, no volumen Narrativa Reunida, onde o relato que falamos, onde a dama recrimina aos dous homes, o fumador e o visitante, un solipsismo que os reduce a unha inútil controversia sen ningún acordo posible. É a dama quen en sí realiza a síntese negándose a elixir cal dos dous homes é o pai, facéndose ela só a cargo da criatura, apostando pola vida e repetindo o mundo. Boa parte dos asuntos que atopamos neste relato e nos demais son os mesmos que latexan nos versos de Música reservada. Non obstante, xa dixemos, a forma poética vai máis aló da linguaxe narrativa, porque é en si mesma unha realización, poiesis. Luísa era moi consciente desta operatividade da poesía, capaz de conectar a un nivel profundísimo con quen leu ou escoita. Non é de extrañar, pois, que outra das referencias que aparecen no seu primeiro poemario sexa Hölderlin, para quen estética e pensamento filosófico camiña de más dadas e que creu até o derradeiro momento da súa existencia no poder transformador da poesía. Ou Deus do mar, exclama Hölderlin no coñecido poema Arquipélagos. Tamén en Luísa o mar, como a luz, o vento ou a sombra, ten un valor simbólico que atinxe múltiples sentidos ao longo de toda a súa obra. E tamén o mar sempre infinito, un infinito que en Hölderlin, ao contrario de Hegel, non pode darse en dialéctica co finito, nin na razón absoluta. Por iso a razón é tráxica, do mesmo xeito que o é a finitude, unha fatal imitación humana coa que coidamos resoan os versos dun poema xa emblemático da obra poética de Luísa Villalta que é Pensar é escuro. E é así porque a razón é tráxica, como o tráxico é calquer fin último, calquer destino ao que se aboca a vida. En efecto, a utopía da luz e a dificultade para sairmos da propia caverna é no ser humano un drama permanente. De aí esa tensión recorrente, liberdade e destino, que tomará formas e circunstancias diversas en cada obra poética, narrativa e teatral, e que neste seu primeiro libro afonda no que atinxe ao esencial do individuo. Non teño outro corpo que un destino por min libremente imaginado. Por outra parte, estamos ante un suxeito a sentir en desacougo a monodia do viver. Porén, fronte a esta percepción do cotiá, a escrita poética preséntase como o lugar da vivencia plena que integra a complexidade dun anaco de mundo, parafraseando a George Lukács, outro dos filósofos citados. En todo caso, é porque ninguén pode vivir de cote nese estado portentoso de a percepción total que envolta a vida corrente xa non é a mesma persoa. Deste xeito, aínda que semellan opostas, unha dimensión fornece a outra e ambas as dúas se arrequecen. De tal maneira que dirá Luísa, acabarei por facer do poema a biografía. Nese sentido, poucas veces se terá expresado este concerto de maneira tan fermosa e reveladora como no poema Delicioso é perder perdendo tempo. Laborar no instante nítido da forma todo o eco máis profundo e máis humano, conxelado como a presa nas estatuas, extasiadas co seu propio esquecimento. Un laborar a forma que significa desentrañar e conmover a memoria que é alimento da poesía como é o subconsciente.
que me viaxa desde dentro, que xeme en procura das palabras. En auxilio diso que bule por dentro ven o soño, que non é dormir. Para Nietzsche, outro filósofo citado, o soño ten unha importancia esencial para coñecérmonos mellor como individuos e como cultura. Así o entendo o suxeito poético destes poemas. A palabra non é escrita, é soñada. Do mesmo modo, semella actual o soño ou ficción en relatos como o que lle aconteceu a Raimondo Quiroga ou na súa primeira obra teatral Concerto para un home só, publicada en 1889. Para o primeiro, a alucinación descóbrelle unha personalidade alienada e unha vida fútil que realmente non o satisfai. Faltan nos órganos desenvolvidos para percibir certas realidades, ven a decir Raimondo Quiroga, ou mellor, o narrador. No caso do músico que ha de suspender o concerto que ia dar, a ocasión servelle para dirixir ao público reflexión sobre a arte, o artista, etc. Non obstante, ao final este home experta recoñece a súa vida auténtica que é ben diferente. Outra das grandes preocupacións manifestas en música reservada é de índole ontolóxica. Así vai dese primeiro sentirse en resonancia consigo mesma, ser só, ser corpo, unidade simple e infinita, a dialéctica que a habita. Como o dobre fío dunha espada, o eu ten un eu e un contraeu en xogo rimado e fecundante. Tamén está presente a pregunta polo non ser, asunto que enlaza coa cuestión fulcral do ensaio Don Hamlet de Cunqueiro, unha ecuación teatral publicada en 1992. Así non lo fai saber a autora no limiar do libro. Hamlet acaba por encarnar non só o heroi tráxico, senón a traxedia mesma no que ten de representación do ser humano, fronte á súa propia conciencia. E perante a resposta que Don Hamlet dá ao drama shakespeariano, pode un home ao mesmo tempo ser e non ser? Luisa Villalta desprega o que a pregunta cunqueiriana encerra, esencia e multiplicidade, con exhaustiva atención aos matices que sabe desentrañar con lucidez. Por outra parte, non falta neste estudo de Villalta a reflexión sobre o propio xénero teatral, o xogo das simulacións, o teatro dentro do teatro como método para deixar ao descoberto a verdade. Efectivamente, no drama, na dialéctica, onde a verdade pode agromar non na paciente quietude da mesma verdade, perenne tesón contra toda mudanza, de Luisa. Tampouco a forma apolínea e xa repouso. Ao final do libro que comentamos, queremos albiscar un desasosego, certo desengano e perda da unidade harmoniosa noutrora buscada. E o suxeito poético bótase a escoitar o mundo de fora, e aparece a cidade, o eu encamiñase cara ao nós. Concordamos, pois, con Pilar Pallarés cando sitúa entre música reservada e as súas seguintes obras ese punto de inflexión ou metamorfose que afecta prácticamente a todos os aspectos da súa poesía. 10 anos despois do seu primeiro libro, en 1995, aparece Ruído. Outra música nos atravesa, xa dixen que se ia ocupar Paulino. A propia poesía Villalta, a propia Luisa Villalta explica ese chanzo na autopoética publicado no ano 2000. Comprender é un estado de conciencia orixinado por un desarranxo na concepción previa do mundo e produce como consecuencia a irrupción dunha expresión. Como no caso da iruga, os procesos estéticos pasan por fases larvarias ata que se libera un novo corpo con forma e funcións distintas. Así a música que agora escoitamos ou lemos é ruído, máis un ruído provocado, é dicir, poesía, non ornamento sonoro, poesía onde a palabra non é só concepto, senón tamén materia, unha natureza significante que non se pode domear. A isto se refire a cita de Theodor Adorno que Luisa Villalta deita no seu anterior libro. Por outra parte, para este mesmo pensador, só a forma que sinala as feridas que vai deixando sobre a materia pode revelarse como verdadeira. Disonancia, desestructuración, etc. Eu creo que isto é a poesía de Luisa. En Ruído prevalecen as quebras e as mudanzas. Arestora, o poema suxestivo de abondo, en canto a símbolos, imaxes, etc., ábrese a unha multiplicidade de interpretacións. Temos aquí o Humberto Eco de Obra Aberta, tamén citado por Luisa.
Fálasenos da primeira ferida, quizáis a que se abre entre a linguaxe e a propia natureza, firgua pola que agroma a conciencia, o pensamento, mais ese progreso no coñecemento non serviu para todos. Os que o posúen aproveitano espuriamente, mesmo venen os chanzos da escada que fica vacía e pola que desce o humano mono. Así mesmo, desfeita a unidade primixenia do canto, mercantilizado o seu valor sagrado, as palabras baratas escoítanse andar entre si mesmas e, sobre todo, poden ser instrumentalizadas como mentira. Sociedades gregarias e, sen embargo, incomunicadas e manipulables, xa que logo aquel suxeito poético de música reservada sae da intimidade da súa cámara para internarse na historia. E o que mira é un mundo de inmundicia, unha lóxica do capital que tira a rendemento de todo, mesmo das relacións humanas, unha razón ilustrada que quixo ser emancipadora e veu dar na decadencia e na rendición da cidadanía ao sistema hexemónico. En calquera caso, o suxeito poético non se resigna e fai un chamamento no que resoa o poema Fusquenlla contido no libro Última fuxida a Arar de Avilés de Taramancos, autor tan caro e adoito presente para Luísa. Lemos en ruído: fuxamos, é hora de sair, se estamos vivos, con urxencia, e sen pluma, sen papel, sen non se quer, do ser social paternalmente criminal como unha venda. E tal vez esta sexa a decisión que toma a protagonista da novela Teoría de xogos, 1997, cando decide marchar do traballo que a tiña enleada nunha complexa trama de relacións persoais e laborais cos outros 4 compañeiros da súa sección, nunha época, nos 80, de desmantelamento industrial e transitoriedade laboral en Galicia. Cada quen mira polo seu e desenvolve as súas estrategias. Porén, os xogadores forman parte doutros urdidos e intereses dos que son simples pezas. O drama consiste en cando romper a cadea, como e que custe terá, e tantas veces elixir a vida ou a morte en vida. Conectado, en certa maneira, con ese esgazo, outra disyuntiva oscila nese poemario. Entender ou viver, eis a cuestión. E ante tal dilema conclúe que só nos queda loitar contra o cansanzo, porque dormir non é soñar. Poñer ouvido ao barullo de existir é agora a tarefa da poeta que non só escoita o seu propio sangue multiplicándose por algo que se escapa, senón nas súas propias palabras, disgregación gramática de absurdo, detonante de acción que nunca chega, bala idea, leve sopro incongruencia. Eis o desaxuste, o incomprensible propio da urbe moderna que se conforma, como nos di Teresa Seara, nun espacio corrupto, caótico, cheo de disonancias, onde a palabra loita en desvantaxe fronte ás forzas que asolan o xa perdido paraíso. Con todo, ante esta paisaxe desoladora existe unha esperanza tan necesaria como factible e transformadora. O suxeito poético faise marcadamente feminino. Unha muller que se identifica aquí coa propia poesía como resistencia e chave de liberación, fronte á rutina o rito da palabra tensa pel do mundo, un tambor que desperta. Isto é tamén unha muller que resiste. Como autora militante no feminismo, Luísa Villalta escribe artigos e poemas en diversas publicacións. Porén, nos poemas de ruído, dentro da sección Ritos de Resistencia, Villalta acada un nivel de análise e forza expresiva de certo admirables. Primeiramente, xorde a desconfianza nos excesos retóricos, e así que convida a acción nese salta do poema Muller Mensura, en diálogo intertextual co poeta nixeriano Wole Soyinka, o que non é casual, pois o feminismo non se desentende de outras loitas como a de combater o racismo ou a defensa da ecoloxía. Aquí hai unha muller decidida a ser ela a propia medida das cousas. Unha muller que medita o fracaso comunicativo, sendo isto tamén ruído, na súa relación co individuo masculino. Unha muller que sabe que a súa emancipación comeza na páxina en branco. Por iso decide xa non ler máis nos libros dunha tradición que a despreza e a fai desaparecer. Faise preciso, entón, emprender un camiño aínda sen pegadas. Non, agora fecho os ollos e leo a pizarra negra dun firmamento por andar aínda. Asemade,
tanto na narrativa como no teatro de Luisa Villalta, onde a muller acada unha meirande presenza, quizáis porque é nestes xéneros onde mellor se transloce a complexidade dunha ideoloxía consolidada no tempo e que produce un pensamento tramposo que hai que ir examinando en contraposición de perspectivas. Así acontece nas pezas dramáticas O paseo das esfinxes e As certezas de Ofelia, que xa non vou desenvolver. Habería que insistir aquí, neste punto, na achega novidosa que Villalta fai ao teatro, tal e como escribe Ana Romaní. A escolla sitúa a Villalta no excepcional da construción do discurso dramático de autoría feminina. É unha demostración da amplitude do seu proxecto literario para un país que neses anos comenzaba a establecer as bases do que se denominaba unha cultura normalizada. Remata a cita. Da importancia do xénero dramático de Luisa Villalta, que desenvolve a instancias do seu gran amigo Pancho Pillado e tamén de Manuel Ourenzo, da conta Enrique Rabuñal, responsable da extraordinaria edición que fai do Teatro Completo 2024 e que inclúe unha obra máis os pasos contados do volume dos que aparecían no volume Sinfonía de Escenas en 2018 editados por Lino Braxe e Alexandrina Fernández. Compre seguramente lembrar aquí que Luisa ten na súa faceta de traducción convertido ao galego o Manifesto por un novo teatro de Pasolini, e faino en 1994. Sen dúbida, o proxecto literario de Luisa Villalta está sustentado por unha enerxía creativa e un vitalismo excepcionais que a levan a relacionarse tanto con outras artes como con outras culturas. Un exemplo entre moitos outros da fluida conexión amical e literaria de Luisa con Portugal é a publicación dunha plaqueta titulada Rota ao interior do ollo, a primeira obra que edita a editorial Tema. Son 5 poemas titulados coas palabras latinas Sator, Arepo, Tenet, Ópera, pertencentes ao xogo palindrómico Sator. Moitas son as interpretacións que se teñen dado sobre esta fórmula máxica e variadas tamén as que poden derivarse destes poemas anacíclicos e así encadeados un co outro. Unha desas conxecturas pode ser vinculada coa metáfora do eterno retorno, outra vez Nietzsche, como devir cíclico e incesante, o movimento rexenerador dun caos cego que se autofecunde e se destrúe para volver a empezar, un magma que esperta como conciencia a través do amor ou da ferida, por iso pode dicir: a soedade sabe como será despois de coñecerte, unha espesura rota a procurarte na cegueira. E o máis importante, esa conciencia posibilita a liberdade que abre unha brecha no inexorable determinismo do indeterminado. Un enigma ao cuadrado Sator que inspirou a Anton Webern a súa Sinfonía Opus 21. Webern foi discípulo avantaxado de Arnold Schoenberg, quen leva a música na súa evolución ata as últimas consecuencias, e que vai significar o limiar das vanguardas que xorden logo da Segunda Guerra Mundial. No ensaio do outro lado da música, a poesía, en 1999 publicado, Luisa Villalta realiza unha achega impagable por lúcida e orixinal á nosa literatura, pois non só furga nas orixes e debires da relación música-poesía, senón que nos ofrece unha relectura e un exercicio fundamental para mellor comprender tanto a poesía galega de todo tempo como a propia escritura de Luisa Villalta. Na parte dedicada á poesía de Manuel Antonio, referencia intertextual recorrente para a nosa poeta, estabelece un paralelismo entre a vanguarda musical, con atención a Webern e Schoenberg, e a poética que promove e realiza unha ruptura cos moldes establecidos e, sobre todo, co ben soante. Logo de explicar en que consiste a tonalidade musical, Villalta expón que iso mesmo é a poesía no ámbito, por exemplo, das imaxes poéticas contemporáneas, cando se forman entre termos tan dispares que poden causar perplexidade se se consideran dende unha lóxica común. Estes novos modos significan tamén unha tendencia á prosificación da poesía, pois o eu poético faise consciente de que a poesía ha de baixar ao chan e facerse concreta a fin de dar conta da narrativa da vida, non só coa mente, senón con todo o corpo.
Así arrasto as miñas feridas transhumanas polas trincheiras inúteis da cotidianidade. De tal xeito o manifesta na súa poética da concreción. E tamén recorto a desmemoria desta idade media burguesa que me separa do coñecemento e intenta dirixirme á trapela do bon gosto. Chegamos así en concreto o libro que obtivo o Premio de Poesía Espiral Maior en 2003 e que se publicará póstumamente por mor do falecemento de Luisa o 6 de marzo de 2004. Un poemario dunha lucidez e novidade abraiantes que se podería entender como unha anagnórese pola que se deixa ao descuberto o reverso da luva. Un coñecemento que se pretende a través da experiencia física, con todos os sentidos en alerta, deste xeito de embular a cidade e deixarse penetrar por ela e a través dela transformarse en tanto a coñécese. Para iso, un eu poético vai desenterrar a memoria ocultada ao longo dos séculos, de construir os mitos, os lemas e as lendas, separar os diferentes estratos dunha historia cuxo presente que vén de atrás se afianza nunha organización social, económica e política que propicia a explotación dos recursos, a marxinación dos máis vulnerables, a mentira e as diferentes formas de violencia. E se o sentido da visión é fundamental nesta viaxe, tanto é a escoita. Non en balde conclúe a poética da concreción. Quero transcrever o que vibra en min, o que escoito, o que é. Unha vontade, por tanto, de atención ao mundo que xa está en ruído, un sentir que repercute, que Chantal Maillard define así: resonamos como cuerdas vibrantes, timpanizar el logos es introducir, digamos, la atonalidad en la lengua, una cierta desviación, un modo no al uso. A realidade agora, xa o dixemos, xa non está só na mente, senón fora. Así se manifesta dende o primeiro poema co que nos abre a porta de En Concreto, Cidade. Con ela, antropomorfizada, vai identificarse, asentamento dos pasos arredor da mente, instante de dispersión encistada, múltiplo eu. No entanto, descobre que non se pertencen, porque a cidade non fai comunidade. Eu en nós, eu. Da mesma forma, o eu poético de En Concreto nace non só biográficamente na cidade, senón tamén ao despertar da conciencia dos seus respectivos corpos, feito que acontece na feliz e rebelde idade da adolescencia, ao darse o despegamento e a fuxida da orde establecida. Eis unha xeración que medrou xunta para loitar por unha sociedade máis libre e que non deu chegado. Pero non hai derrotas se as conviccións persisten. Unha xeración a que as nais e pais se entregaron a coroa sen reino, esa que na outra novela de Luisa, As chaves do tempo, se imagina restituída por unha muller poñéndose en valor a loita pola liberdade contra o dominio feudal, fábula ou espello no que mirarse o presente da nación. Unha xeración que tal vez sexa a mesma que a dos protagonistas do relato Os 12 anos da guerra, que tampouco vou desenvolver xa porque creo que vou fatal de tempo. Verdade que procura o eu que anda a urbe e vai lendo as interioridades e as apariencias que se lle amosan. Di García Soto: así, para eu, o reto é facer da rúa unha casa. Esa é tal vez a esperanza, a de habitar esas tres dimensións, eu, cidade, escrita, que cando os ventos todos avanza, retrocede ou deambulan xuntas conformando o espazo así trenzado do poema. E vou deixarse aquí decir, por exemplo, como rematar con esta cita de Álvarez Cáccamo, de Xosé María Álvarez Cáccamo, na que sitúa esta poesía de Luisa. Aporta unha inflexión de notável densidade discursiva ao texto colectivo da poesía de intención civil, esa liña heteroxénea que se renova nas décadas entre dous séculos. E como dame rabia non ler o de Papagayo, pero xa está despois Maribel, así que me salto entón o Papagayo, que é a obra impresionante de Maribel Longueira e Luisa Villalta, e que, bueno, que tamén dá moito de sí, non? Pero xa Maribel logo nos vai ilustrar sobre eso. Entón, rematar xa co último libro, de índole diferente a todos os libros que vimos anteriormente,
e o seu poemario inacabado As palabras ingrávidas. O libro viu a luz postumamente no ano 2020 nunha edición facsímil dirixida e editada polo profesor e crítico Armando Requeixo. Os poemas escritos a modo dun diario nas marxes dun almanaque poético da editora portuguesa Sirio en Albín, dese ano fatal, en diálogo cos versos de outros poetas universais, amosan, malia non sabermos se autoros da base por rematados, un cambio radical a respecto dos seus últimos volumes. Búscase aquí a palabra precisa e necesaria para expresar en grande medida o impensado, pois a miúdo revélanse os poemas como suspendidos nun silencio meditativo. Trátase de textos cunha estructura estilística máis sinxelas que os anteriores e dunha lenidade musical exquisita, e, no entanto, dunha grande profundidade significativa, tan fermosamente o di Estíbaliz Espinosa, que as súas palabras grávidas sigan curvando o espazo-tempo como ondas de hai millóns de anos. Moitos e ben interesantes son os poemas publicados por Luisa en revistas ou xornais, e tamén escritos por circunstancias diversas. 2 poemarios deixou inéditos a día de hoxe, xa impresos nun só volumen, entre a cor e a transparencia e improntos eróticos, que pronto estarán nas librarías. Tamén me deixei atrás os seus artigos no libro das columnas, con reedición tamén este ano. En fin, que me estou deixando boa parte atrás, pero o tempo apremia. Mais, para rematar, non me resisto aquí a traer un aforismo ou apuntamento de Luisa que se recolle no volume titulado Formas breves de pensamento, que ven de saír ao público en magnífica edición do profesor e crítico Luciano Rodríguez e do que el mesmo falará de seguido. Palabras que coido resumen á perfección o que significa a escrita para Luisa Villalta, lugar privilexiado das metamorfoses. Di: un milagre que o violino non saíse voando. Ás veces sentimos apego ás cadeas perfeitamente innecesarias, a pesar de saber que o sonido, o grande sonido, só se produce no acto de liberación. Eis Luisa, eis a bolboreta alumeando o mundo. Grazas. Grazas Eva polo esforzo de resumir, pero sabemos que podemos entrar na lentitude e na profundidade deste texto cando se publique no BRAC, no Boletín da Academia, onde irán todas as aportacións do simposio. Agora chega o momento de achegarnos á música. Coa man esquerda toco, coa man direita escrevo, coa man direita arranco o sonido da corda inerte, coa man esquerda sosteño, mentres escrevo, o corazón en branco. Así escribía Luisa Villalta nun dos cadernos que gardaba no estoxo do violino e nos que foi rexistrando os vínculos intensos entre a música e a literatura que entretecen toda a súa actividade artística. A indagación arredor do son, a interpretación, o poema é crucial no seu complexo proxecto literario e este é o foco que vai centrar a intervención agora, o relatorio de Paulino Pereiro, que titulou O recurso da música en Luisa Villalta. Compositor e poeta, músico e narrador, docente e ensayista, Paulino Pereiro é tamén un autor que na exploración de ambas linguaxes foi conformando un territorio moi singular, un territorio propio. É compositor de música de cámara, orquestral, teatral e cinematográfica, con amplo catálogo, foi un dos fundadores da Asociación Galega de Compositores e a música ocupa tamén a súa actividade ensayística, ademais é autor de varias obras de teatro, narrador, poeta. Nos anos 70 forma coa escritora e co seu irmán Xosé Luís o grupo de música Escaíno. Paulino Pereiro puso música ao poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, a peza teatral O paseo das esfinxes. Compartiu anos de vida coa escritora e coñece moi directamente os percorridos e procuras iniciais de Luisa Villalta respecto á música e á escritura. Nese sentido, xa ten suliñado a función da música como campo de probas da escritura poética de Luisa Villalta. Escutámoslo. Gracias, Ana. Ben, vou comezar
a miña intervención titulado Recurso da música na obra de Luisa Villalta, relacionando en primeiro lugar a música e a poesía. Quero dicir, a base desta intervención vai ser a relación entre a música e a poesía. E relacionareina a partir do clasicismo grego, que a música xogou un papel fundamental na obra creativa de Luisa Villalta é evidente. A música abriulle todo un mundo de estruturas, de recursos técnicos, de visións estéticas, que pasou a aplicar a súa creación literaria, non só poética, literaria en xeral. Desde o comezo mostrouse seguidora do concepto de musiqué da Grecia clásica, é dicir, a música, a arte das musas por excelencia. Pero a musiqué na Grecia clásica non era só a música instrumental. Englobaba tres artes hoxe absolutamente diferenciadas, como son a música, a poesía e a danza. E estas tres artes Luisa utilizou para os seus fins creativos o elemento que as une. Ese elemento é o ritmo. Ben, os estudos musicais e literarios de Luisa Villalta foron contemporáneos, foron simultáneos e dunha maneira que comprobaremos evidente, pois fixeron que relacionara as súas ansias creativas literarias coa música. Era intérprete de violín, estudosa da música e, lóxicamente, chegaría a relacionar as dúas artes que lle apaixonaban. Xa desde o comezo, na nosa casa, pois se facían uns seráns poético-musicais durante temporadas a diario, e neses seráns interviñamos tan só 3 persoas, que eran Luisa Villalta, o compositor Juan Durán e eu mesmo. Ben, nestes seráns líanse poemas, comentábanse, Luisa presentaba as súas primeiras creacións e a nivel musical facíamos interpretacións en vivo dos tres músicos ali presentes e, ademais, e isto vai ser importante na súa idea de aplicación da música á poesía, Juan Durán e máis eu escoitábamos a partir da partitura, mirando pola partitura, determinadas obras importantes da historia da música, facíamos análises estruturais das obras, comentábamos os recursos técnicos utilizados polo compositor e a todo iso asistía Luisa. Iso faime afirmar que lle influiu nas súas primeiras creacións e, como vería ao longo dos 16 anos que compartimos, pois non só na súa creación poética, senón ensaística e literaria en xeral. Ben, vou salpimentar, digamos, a miña intervención con audicións, breves audicións, relacionadas con Luisa. Ou ben obras escritas para ela, ou ben obras que ela estreou, ou ben obras tamén dedicadas a ela e baseadas en algún verso dos seus de música reservada, exactamente. Ben, a primeira audición que vou poñer titúlase O Café de Espellos. Esta é unha peza para 3 violíns,
unha música escénica para fragmentos teatrais de don Ramón Otero Pedrallo, e para 3 violíns. É unha música sinxela, de escasa duración, pero interésame poñela aquí porque foi estreada por ela como primeiro violín, e ademais porque responde a súa maneira de entender a interpretación, un concepto que logo vai trasladar a poesía. A súa maneira de entender a interpretación, moi esquematizada, sería, co mínimo de elementos, expresar o máximo. Ben, antes de centrarme concretamente no léxico musical utilizado por Luisa Villalta ou nos títulos das súas obras que teñen referencias musicais, pois non quero deixar pasar por alto citar a unha persoa, a un amigo que foi fundamental para que Luisa publicase, para inserila no teatro, na creación dramática, que é Francisco Pillado, que foi precisamente quen conseguiu, despois de moitos atrancos, que se publicase en Edicións do Castro o seu libro, o seu primeiro poemario, Música Reservada. Ben, despois de citar, que non o podía deixar pasar por alto, a Francisco Pillado, persoeiro fundamental na vida de Luisa, pois pasaría a falar xa en concreto de títulos das súas obras que nos axudan a entender de que maneira relacionaba Luisa a música e a poesía. Ben, temos aí 4 títulos: Concerto para un home só, un monólogo dramático; Música Reservada, o seu primeiro libro de poemas; Silencio ensayamos, o seu primeiro libro de relatos; e Ruído, o segundo libro de poemas. Ben, antes de nada direi que a influencia da música na obra de Luisa non é superficial. A música, cando a utiliza, ou algún concepto musical, foxe do lugar común, preciosista, reservado a unha sonoridade léxica, fose dos campos semánticos habituais en moitas estéticas románticas ou modernistas. Antes ben, desde o primeiro momento, resulta evidente por o seu interese por relacionar en profundidade a música e a literatura. En Concerto para un home só, por exemplo, asistimos a
unha declaración filosófica de como vai relacionar a música e a poesía. O argumento de Concerto para un home só é moi simple. Un violinista que vai dar un concerto ante un público que o agarda expectante e resulta que sai ao escenario e non pode tocar porque di que se lle romperon as 4 cordas do violín. E que, como non pode defraudar ao seu público, pois se vai dedicar a falar. É dicir, a música vai ser sustituída pola palabra. E de que maneira vai ser sustituída? Pois polo elemento que teñen en común as dúas artes, o ritmo. Entón, asistiremos a parlamentos abstractos, filosóficos, estéticos, de todo tipo, sempre utilizando un ritmo absolutamente poético. Ben, en Música Reservada, o seu primeiro libro de poemas, de 1991, o título, pois, nos dá, se nos paramos a ver o título, pois podemos pensar que é un poemario íntimo, unha música reservada, é dicir, algo que vai poñer en coñecemento do leitor, a súa intimidade vai no poñer en coñecemento do leitor. Pero, cando lemos o prólogo, vemos que música reservada é outra cousa. A música reservada é a música riservata do Renacemento italiano, de compositores que estaban fora da moda, das estéticas, e que escribían a música para un público selecto, para unha minoría, para unha élite. Polo tanto, música reservada vemos que ao mesmo tempo é unha declaración de intencións. Estános indicando, é como un manifesto, estános indicando un destinatario. Ese destinatario é unha minoría ilustrada. Ben, en terceiro lugar, en Silencio ensayamos. Os títulos de Luisa estaban moi pensados e repensados, pois podemos interpretalo de diferentes maneiras. Eu quedareme con unha que direi ao final. A primeira delas é que se lle pon o título do último relato, como se fai en tantas ocasións. Silencio, ensayamos. Un relato, por certo, de temática totalmente musical. Esa é unha frase que din os músicos cando alguén fai ruído e non poden ensayar porque non se poden concentrar. Silencio, ensayamos. Ben, outra opción que pola que eu me decido é silencio, é dicir, respeto ao que van ler. Respeto a miña opción creativa. Este é un libro de relatos que ensaya diferentes maneiras de facer un relato. Un deles é Silencio, ensayamos. Ben, teño que comentar os libros de unha maneira moi sintética, porque senón non me daría tempo a dicir o que teño que dicir. Ben, vou poñer unha segunda audición da mesma obra, do Café de Espellos, para trío de violíns, en relación coa maneira de interpretar da que logo falarei.
Ben, a seguir falarei do prólogo de Ruido, o cuarto dos libros que citara antes para falar dos títulos, e en Ruido, no prólogo, pois podemos sacar moitas conclusións do prólogo. Entre o ruido e o sonido hai unha imposible distancia de interferencias, vibracións erróneas ou desquiciadas, intercambios onde a pureza é só a figuración última do significado. Mentres a música se prolonga en ecos interminables, abríndolle portas ao infinito, o ruído é, por si mesmo, un astro estourado cuxas partículas caen a toda velocidade e se desintegran de súpeto para ser sempre outra cousa, noutro lugar, con outro valor. Dentro, ensurdecido de vértigo, un corazón galopa ao seu ritmo, fuxindo da propia fuga, arrasando e esquecendo. E agora cabe preguntarse que está primeiro, cal é o límite, até onde se pode producir unha man contra a outra, a imperfeición cotidiana do ruído ou a depuración excepcional do sonido. E nós, afinal, que somos? Ben, o poemario Ruido, polo título, podería, falando dunha persoa que coñece a música, podía remitirnos ao futurismo italiano, ao futurismo musical, ao futurismo de Russolo e de Pratella, que inventaron máquinas, os famosos intonarumori, para colocar o ruido como centro da expresión musical, da expresión artística. Ben, pero non vai por aí o libro. Quero dicir que para Luisa o ruido é unha desviación, é dicir, é unha maneira de afastarnos do mundo harmónico do sonido, da melodía, da beleza. O ruido afástanos do silencio, pero ese silencio para o son é algo imprescindible, é necesario, é ese pano de fondo onde podemos inserir a beleza artística. Ben, para Luisa o ruido é interferencia, vibración errónea, imperfección, fronte ao son, a música, que, como di ela, propón un eco infinito, un transcurso, unha depuración que acada a perfección. Mediante o son, mediante a súa palabra poética, busca a perfección, porque ela tiña, ademais, que non o comentei antes, unha vocación de poeta universal. Ben, dicía que o ruido e o son opóñense ao silencio, pero de diferente maneira. O ruido destrúe o silencio. O son utilízao como pano de fondo para presentar esa beleza musical. Isto mesmo é o que busca Luisa na súa poesía. Ben, a seguir vou poñer unha audición dunha obra que lle dediquei a ela, que en relación coa música que non cesaba de estudar, que eran as partitas e sonatas para violín só de Johann Sebastian Bach. Eu escribí unha partita para violino só, para ela, que nunca a chegou a estrear, e está dividida como as partitas tradicionais en 4 movementos, alemán, bourré é o que vou poñer, o bourré, a sarabanda e a siga, e vou poñer este movemento porque responde tamén a súa maneira de estruturar a poesía, tamén comentarei non máis adiante nas conclusións dunha forma sintética, unha visión matemática da música que se corresponde coa poesía.
Ben, falaría agora moi brevemente de política e estética musical, da consideración de música popular e música culta. Vou nos reducir unha simple afirmación, que Luisa conviviu cunha gran contradición, a imposibilidade de aunar as súas ideas políticas coas súas ideas artísticas, coa arte para o pobo e a arte minoritaria. Ela decantouse, como vemos no seu primeiro libro, Música Reservada, por unha arte para unha minoría ilustrada, fuxindo da sinxeleza da arte popular. No prólogo de Música Reservada manifesta todo isto, pero me vou quedar cos elementos fundamentais, que son, afirma ela, que o son é anterior á palabra, ata que se reúne con ela na musique grega, únese polo ritmo. Ben, mediante o ritmo melódico e o ritmo poético, establece unha relación totalmente simbiótica entre poema e melodía. Vou pasar a unha breve audición de O Paseo das Esfinxes, peza teatral para que fixen eu a música. Ben, en canto a música como recurso poético, podería estar falando moito tempo, vou abreviar o máximo posible, e con afirmacións como que o concepto musical de interpretación traslado a poesía. A súa idea de interpretación, a súa poesía, perdón, é para ser interpretada. É unha poesía complexa, abstracta, matemática, difícil. No seu primeiro poemario, Música Reservada, encontramos mostras abondosas do seu estilo de relacionar música e poesía, tamén encontramos un manifesto poético e voume centrar no poema con que remata o libro, onde vemos unha relación estrutural entre a música e a poesía. O poema cíclico para soprano e cuarteto de corda, ao que tamén tiven o prazer de lle poñer música, pois está dividido en 4 movementos, que son, tal como lles chama ela, Alegro, o océano e as ondas, segundo, Adagio, a terra e as árbores, terceiro, Scherzo, as aves, e cuarto, Finale, o ceo e as nubes. Vemos unha estruturación de cuarteto clásico, de sinfonía clásica, de sonata clásica, en 4 movementos. Eses movementos responden rítmicamente a como eran na época clásica. É dicir, o alegro, o primeiro movemento dun cuarteto, pois era rítmico, rápido e rítmico. O segundo movemento era tranquilo, lírico. O terceiro movemento era un xogo, un scherzo. E por último, un movemento que podía lembrar detalles, motivos dos movementos anteriores ou simplemente ser un movemento rápido ou un rondó.
Ben, ela relaciona-o con os elementos da natureza. O océano e as ondas é o primeiro movimento. O movimento rítmico, igual que no cuarteto clásico ou nunha sonata clásica. En segundo lugar, a todo isto fixémonos que imos ascendendo unha especie de metáfora do que sería o seu interese creativo. Do océano e as ondas pasamos a terra e as árbores, o segundo movimento. Xa temos onde pisar, xa temos algo fixo, e temos algo que nace de aí e que segue ascendendo, as árbores. En terceiro lugar, temos un xogo. Ese xogo son as aves. Aquí asistimos a unha especie de escrita automática en que o único que interesa é o ritmo. Eu tive a ocasión de escoitar moitas veces a Luisa lendo en voz alta, declamando este poema, e era absolutamente como escoitar unha peza musical. Ben, por último, o ceo e as nubes, seguimos ascendendo, lembremos, o océano e as ondas, co seu ritmo, despois pasamos pola terra e as árbores, seguimos ascendendo as aves, e por último, chegamos ás nubes e ao ceo. O último movimento titúlase O ceo e as nubes. Ben, tamén dito de forma esquemática para abreviar, pois o ceo sería a perfeición, o absoluto, o inmóvil. As nubes, o que transcorre, o transcurso, o movimento, a imperfección. Ben, a última audición que vou poñer, antes de meterme nas conclusións, pois creo que non a vou poñer porque senón non me dá tempo. Entón, paso as conclusións porque non quero pasarme moito de tempo. Ben, esta audición, Resplandores do silencio son as sombras, está baseada na primeira, a miña primeira obra sinfónica, e está dedicada a ela e escrita sobre un verso que é Resplandores do silencio son as sombras, un verso de música reservada. Pero pasemos ás conclusións moi abreviadamente. Ben, a súa poesía é para ser interpretada, se o comentei antes, é unha poesía complexa, abstracta, difícil. Ben, a súa poesía cerebral, bagiana, matemática, comprobarémolo nos exemplos finais, se alguén non o comprobou lendo os seus libros. Ben, ela dedicou especial atención ao estudo de Johann Sebastian Bach, as súas estruturas, que as comentamos nos seráns de que falaba Juan Durán e máis eu con ela. Ben, e dai aprendeu, entre outras cousas, que o contrapunto armónico, imitativo, típico de Bach, podía trasladarse a unha clave poética. Ela procurou facelo. Non podo estenderme en explicar isto porque senón non acabo coas conclusións. Ben, importante, o propio léxico musical que aporta sonoridade ao poema, é dicir, aporta o que normalmente se soe dicir musicalidade. Ben, pero a utilización dos conceptos musicais non é só pola súa sonoridade, senón que tamén unha chave ética, estética ou filosófica do que nos vai contar nos seus poemas. Foxe de toda a versión intrascendente, xa vimos a consideración do ruído que tiña. Cada palabra relacionada coa música aporta un novo sentido a esa palabra, ao mesmo tempo que o converte en centro da idea que expresa o poema. Ben, os recursos referidos á música non son xamais decorativos, son esenciais. O que buscan é que o lector se submeta á súa proposta, ao ritmo dos seus versos, ao seu campo expresivo, exactamente igual que na armonía tonal ou no contrapunto tonal, pois a modulación
percorre diferentes tonalidades e abre distintos campos, distintas interpretacións, distintas paisaxes. Isto mesmo é a poesía de Loisa Villalta, porque é unha poesía abstracta. Ben, a música e a palabra formaban parte inseparable do seu cosmos particular, de forma simbiótica. Como última conclusión apresurada, direi que recuperou para os seus intereses creativos a idea da música grega, da música grega, a unión entre a música, a poesía e a danza. Cito as súas palabras, case para finalizar. A palabra melódica é a reflexión rítmica sobre a música da existencia, un camiño ao coñecemento. A palabra melódica, é dicir, a palabra e a música son o que ela considera o camiño ao coñecemento. Ben, podería citar algúns poemas de música reservada que apoiarían as conclusións que saquei, pero vou finalizar, que xa me pasei, citando os tres versos dun poema titulado Courant. Courant é unha das danzas, a segunda danza da suite barroca, alemán de Courant, sarabande de Gigue, e a Courant propónnos estes versos. Como terra e árbore, en palabra e música, desúnese o ser. A miña tese é que ela pretendía unir a palabra e a música no ser. Ben, e xa para finalizar, voume usar a cualificar a Luisa como poeta da música. E por último, quero agradecerlle a Sofía Falero a elaboración dos vídeos a partir das súas creacións artísticas sobre seda. Grazas a todos vostedes. Grazas. Sin tempo para descanso. Bueno, quero dicir, vosotros quedarnos dar unha voltiña, pero non baixar nin siquiera ao hall, porque comeza en 5 minutos a mesa redonda que coordinará Marga Doval. Grazas. Se non chegamos a Maribel. Mira, nunca sei como se abre porque son un diabólico. No, fixen todo eso. E sempre me pasou. Pero estuve en todo o tempo. Non vejo a tarde. Non pude tomar un
Sí, sí, xa me xo... No, non vou usar. Non vou usar. Non, xa vos comentar que non vou usar. Non, tampouco, Así non me compro. Pues outro día estuvimos 20 minutos. Sí. Oye, a mí vetades me se me escapo do himno, porque igual me olvido a falar do Con Monse de Carmen de Masillas. Mira, que moitos rimos. Ali, en un retiro. Como se un retiro? Sí, de Tanchí. Bueno, 3 días, foi alucinante. Mira. Que non sei onde me teño. Eu teño aquí, será este? O teu? Será? Que isto non sei se me funciona. Vale, poño aí, vale? Así e así. Vale. Non. Onde, que fora? Fora na túa. Eu creo que non nos vemos coincidir na túa tese. No, pero... Bueno, mira, siento, voy a reducir todo. Lo único que voy a decir de esta mujer es esto, lo único que voy a decir de él es esto, y lo único que voy a decir de ti es esto. Y esto, que tengo aquí anotado porque me gusta mucho esto. ¿Qué tal? Papelito para como se daba antes, en la prehistoria. O qué? Papel y bolígrafo. No. Oye, eu sei. Pídelle academia. Eu sei. Pídelle academia, nada. Nada, aí academia. Mira, académica é Ana. Protesta é Ana. No, toma, que eu dou-te unha foto. Pois, Iso é o meu guión. a miseria da academia. Claro, sí, lo típico. Ay. Vamos a poner aquí. Non sei que quero decir toda a mesma noite co seu día. O que? O verso de Luisa. Por que puxestes toda a mesma noite co seu día? Onde ven este verso? É que non sei onde está o verso. Se la tengo saber. Pois creo que... Eu non teño ni Pois creo que non. Creo que... Eso que volví a ler ahora de todo. Vale, boas tardes. En primeiro lugar, uns breves agradecementos á Real Academia por ter celebrado, ou seja, dado lugar a este simposio, por me ter convidado e permitir estar nesta mesa, que agradezo. E xa, sen máis, vou ir moi rápido porque cada persoa que está na mesa ten 20 minutos e creo que as súas intervencións van ser moi importantes e moi necesarias e esclarecedoras e que nos van gustar. Entón, en primeiro lugar, vai falar Chus Nogueira, que é profesora na Universidade de Santiago, coñecémola por moitas aportacións críticas á literatura galega e vou permitirme ser brevísima, dicir un libro fundamental de cada unha destas persoas que teño aquí. As aportacións fundamentais para min como persoa que está nesta mesa, polo tanto vou capitalizar, é a descoberta para todas as persoas, sobre todo máis novas, volver
a traernos a poesía de Xela Arias reunida no ano 2018. Non nos cansaremos de dar as gracias. A parte disto, Chus Nogueira ten traballado moitísimo, igual que Resina Veiga, na obra relacionada con Álvaro Cunqueiro. É Chus unha grande coñecedora, a profesora Nogueira, da poesía das últimas décadas. Polo tanto, aínda que non fixera nada especializado en Luisa Villalta, salvo un traballo excelente sobre o papagayo, presentado no ano da pandemia en Madrid nun congreso sobre a poesía e a cidade. É fundamental lermos a Luisa nas contornas de todo o que hai ao seu redor e de toda a poesía que envolve. Chus vainos falar do presente de Luisa Villalta, do momento actual no que estamos e de cal será ese futuro despois do día, ou seja, despois do Día das Letras. Seguidamente falará o profesor Luciano Rodríguez, a quen lle debemos, sobre todo na década dos 80 e 90, o establecemento de un diálogo non só entre a poesía e as poetas galegas, senón en levar as poetas e os poetas afora e traer outros. É un especialista, por exemplo, en facer dialogar a Xulio López Barcálcer, a Miguel Arxo Fernambello ou a propia Eva Veiga, aquí presente, mais tamén un especialista na poesía de Miguel González Garcés, de Iglesia Alvariño ou de Xoana Torres. O libro o que lle debemos de agradecer neste momento é o ter publicado encargarse da poesía que non é que fose descoñecida na súa totalidade, case toda ela, pero sí que non estaba moi ao alcance da nosa lectura. E son esa publicación en Galaxia do que el titulou Formas breves de pensamento, que é do que nos vai falar. Finalmente, está na mesa Resina Veiga, que sobre todo, a parte de profesora na Universidade de Vigo, e sobre todo tamén narradora. E nestes momentos recoméndolles, por favor, o seu último libro de título Do perfil na miña boca, que é deste mesmo ano, e que é un libro que trata un tema inédito na narrativa galega. E de verdade que é inédito, está tratado dunha forma diferente e moi novidosa. Recibiu o premio Stendhal pola traducción da obra de Perec, e tamén levemoslle moitos traballos relacionados con Álvaro Cunqueiro, o que fixo que fose nomeada cunqueiriana de honra polo Concello de Mondoñedo. En relación con Luisa Villalta, publicou unha recensión do Don Hamlet de Cunqueiro, que é moi lóxico, que Resina dialogase con Cunqueiro a través de Luisa Villalta, e o capítulo Luisa Villalta ou a extrema autoconciencia nun libro coordenado pola profesora Chus Nogueira, que se titulou Luisa Villalta ou Extrema Conciencia, dentro de o libro é Escribir para quen, que é algo moi importante que nos pon en relación con toda a obra de Luisa. Hai un momento en que no que escribiu para este simposio, Resina di: esa autoconciencia extrema, referíndose o que poderíamos definirse como o mírome e non son eu, de Xela Arias, o eu mesma me vin mirarme a min que me miraba, pois sobre esa autoconciencia de ser escritoras e de escribir para quen, eu tamén quero relacionala coa obra de Resina Veiga. Ese máis deixoas primeiro con Chus Nogueira, que nos vai falar precisamente do presente e do futuro de Luisa Villalta despois das letras galegas. Ben, moitas grazas, boa tarde. A data escollida pola Real Academia Galega para a celebración do simposio que anualmente ven dedicando as figuras homenaxeadas poucos meses antes de rematar o ano, transcorridas xa as celebracións institucionais e publicadas agás algunha excepción todas as obras de ou sobre as autoras, sitúanos nunha posición de certo privilexio para facer valoracións primeiras sobre as letras galegas en cuestión. Para encabezar a miña comunicación,
na que quixen situarme precisamente nestas coordenadas temporais e facer unha sorte de balance, de inventario de tarefas pendentes, tomei emprestado o comezo do que, sen dúbida, é un dos textos en prosa máis coñecidos de Luisa Villalta, a columna Para que serven os libros, aparecida en A Nosa Terra en 2003, recollida posteriormente en Libro das Columnas. Na incisiva afirmación que abre o artigo, tense visto non só unha reflexión sobre a propia celebración e a súa incidencia na sociedade, senón tamén unha advertencia que, lida desde hoxe, pode resultar visionaria. E cito: xa está, xa pasou o día. Antón Avilés de Taramanco xa ten a merecida restitución do seu nome, reincorporado por vía da súa propia obra aos fundamentos máis sólidos do noso progreso como pobo. Xa se enteirou todo o mundo. Quen nada disto sabían e quen sabendo temían, porque é condición dos febles temer mesmo a forza que os ven axudar. A alusión á merecida restitución do seu nome, que viña a reparar o descoñecemento de quen nada disto sabían e o silenciamento de quen sabendo temían, reforza un marco de lectura no que o paralelismo entre as figuras homenaxeadas en 2003 e 2024 resulta evidente. Así se percibe na reivindicación da obra do poeta nollés, cuxos libros se resisten a quedaren, cito, definitivamente pechados, clasificados, bendecidos co marchamo institucional de benfeitores da patria, porque a súa memoria está viva e moitos de nós aínda temos na retina o braceo indócil das súas palabras, que digo, do vento tan arrosador como xeneroso que era a súa idea de patria. Fin da cita. Deixando a un lado similitudes e intuicións, interésame retomar, para a cuestión que nos ocupa, a afirmación tallante coa que comeza o artigo, xa pasou o día, que remite ao coñecido refrán, pasou o día, pasou a romaría. Tales palabras convidan a pensar sobre o sentido da celebración das letras e sobre a súa repercusión nos procesos de restauración, difusión, estudo e canonización da figura homenaxeada. Neste sentido, o texto de Luisa Villalta anticipa, e de novo a visión, un debate que se viña producindo desde hai un tempo sobre en que medida o interese pola escritora que se lle dedica ao Día das Letras non converte as homenaxeadas en flores dun día, vítimas do esquecemento. Un esquecemento que, por certo, no caso de Avilés de Taramancos, foi denunciado en máis dunha ocasión, entre outros polo seu estudoso Martín Veiga. Pretendo, polo tanto, compartir neste foro dúas preocupacións, unha que teño de vello e que se reaviva co rescoldo das palabras de Luisa, sobre os modelos de celebración da efeméride das letras, no referido sobre todo ao ámbito editorial. E a outra sobre como pensar que tarefas quedan pendentes, que folla de ruta é preciso seguir, Luisa Villalta despois das letras de 2024. Estou a facer esta reflexión, ademais, nas portas dun ano no que o xeto da homenaxe, o cancioneiro popular galego, xera, pola súa natureza, unhas expectativas insólitas. Para facer unha valoración por forza incompleta sobre o ano de Luisa Villalta, remontareime a motivación e obxectivos que se sinalan na nota de prensa emitida pola Academia para anunciar tal escolla. E cito: o 17 de maio será unha ocasión excepcional para reivindicala en toda a súa amplitude, como a intelectual que foi. A autora coruñesa foi unha escritora para facernos pensar o mundo contemporáneo a través dunha obra marcada polo pensamento apaixonado, a procura do rigor e tamén a exploración estilística. Todos estes perfís serán motivo de atención o ano que ven arredor dunha celebración que permitirá actualizar e ler a súa figura á luz de novos marcos de análise e tamén o abrigo dos afectos que a súa personalidade segue a xerar. E finaliza a cita.
Os obxectivos establecidos pola Academia poden resumirse, polo tanto, na reivindicación da súa figura en toda a súa amplitude e o recoñecemento da súa condición de intelectual. 2, no coñecemento da súa obra, o que implica a súa reedición. E 3, na lectura á luz de novos marcos de análise, o estudo e a investigación da súa obra. Creo necesario indicar a seguir unha serie de factores que condicionan o que vou chamar a literatura das letras: edicións, antoloxías, biografías, estudos, adaptacións. Algúns deles son de carácter xeral, derivan da propia natureza da celebración e afectan cada ano, en maior ou menor medida, a produción de materiais. Por un lado, as carencias estruturais do propio sistema editorial, especialmente débil en xéneros como o teatro ou o ensaio, o que provoca a descatalogación de moitos títulos e, polo tanto, a súa exclusión como obras vivas. Por outro, os condicionantes derivados do exixente calendario das letras por todas coñecido. A premura na edición, que non permite, nunha boa parte dos casos, a reflexión de vida, o compromiso adquirido por persoas e institucións de escribiren sobre unha autora, o que leva a planificacións de urxencia e frecuentes solapamentos, a dificultade que en algúns casos presenta o acceso aos materiais e unha simultaneidade nos procesos de investigación e escritura que non permite, en definitiva, o necesario diálogo entre as diferentes publicacións. A estes factores deben engadirse outros que afectaron de maneira particular as letras de Luisa Villalta, e enumero de novo. Por un lado, a dispersión e descatalogación da súa obra, derivada, en boa medida, dunhas escollas editoriais particulares. Pensemos nas dos desaparecidos cadernos da Escola Dramática Galega ou A Nosa Terra. Por outra, algunhas dificultades no acceso ao fondo documental. E a demora no proceso de edición, que supuxo que a autora obxecto de homenaxe non sempre pudese ser estudada en toda a súa amplitude e, sobre todo, que non pudese ser lida en toda a súa totalidade. O último dos aspectos sinalados é especialmente importante, dado o esquecemento que a autora viña experimentando tanto no ámbito da investigación como no do ensino. Nas páxinas que introducen o libro que se citou aquí, Escribir para quen, relecturas posíveis de Luisa Villalta, coordinado por Monse Penapresas e máis por min, deixábamos constancia desta circunstancia anómala ao nos referir á literatura de Luisa Villalta como, cito, unha obra que, en boa medida, segue agardando parcialmente a ser editada, cando menos no mes de marzo en que mandamos ao prelo este volume. Tamén Dolores Vilavedra, nun capítulo do mesmo libro, consideraba que, cito, para termos unha visión completa da Luisa Villalta narradora, compre atendermos a dúcia aproximada de relatos que deixou espallados en revistas e publicacións colectivas de diversa índole e que, na miña opinión, están a demandar unha edición nun volume conxunto que nos permita lelos e estudalos como corpus. Fin da cita. O atraso no ritmo de edición, se comparamos co que ven sendo habitual no calendario das letras de anteriores anos, non só supuxo atrancos no estudo da obra da escritora, senón que, lonxe de permitir que fose lida en toda a súa amplitude, profundou nas inercias da súa recepción. E así, sintetizo, no referido á poesía, a publicación de Pensar é escuro, en 2003 pola editorial Galaxia, e da antoloxía Si vou eu formando parte, en 2024, por Chanda Pólvora, que incluían ademais os únicos estudos de conxunto sobre a escritora feitos até o momento, afianzaron a tendencia a sobredimensionar e mesmo reducir a figura de Luisa Villalta á condición de poeta. A coidada publicación do calendario As horas ingrávidas polo Centro Ramón Piñeiro tivo unha trascendencia considerablemente menor debido á súa distribución restringida e abriu, iso sí, as portas a un interesante debate sobre a publicación con carácter póstumo de textos inéditos. A demora na reedición de Papagayo, que fora publicado en 2006 por Laio Bento e que estaba descatalogado desde había anos,
privou de coñecemento de dúas facetas da poesía de Luisa Villalta: a interartística, os diálogos coas fotografías de Maribel Longueira, e a social, a transformación da cidade, a especulación urbanística, a marginalidade, a prostitución. A este corpus habería que engadir os haikus compilados no recente Formas breves de pensamento, por Luciano Rodríguez, e queda ademais por coñecer a poesía inédita e dispersa que da man de Pilar Pallarés e Miguel Mato verá a luz tamén na editorial Galaxia. No referido a narrativa, contábamos cunha obra prácticamente inaccesível da que foron reeditados 3 títulos: Silencio ensaiamos, Teoría de xogos e As chaves do tempo, no volume Narrativa reunida, aparecido no mes de marzo de 2024. As chaves do tempo fora reeditado tamén por Cuarto de Inverno. O anunciado volume Narrativa inédita e dispersa, que publicará Editorial Galaxia nunha edición de Daniel Chapela, completará, tal vez, o corpus na liña demandada por Dolores Vilavedra. Por último, no referido á publicación de teatro, a obra viuse afectada pola debilidade do sistema editorial a que antes facía referencia. Male o seu valor a distribución de Sinfonía de Escenas, obra dramática completa de Luisa Villalta, que publicara en 2018 con edicións e notas de Alexandrina Fernández Otero e Lino Braxe, foi reducida e limitou a lectura do seu corpus teatral até a aparición do Teatro Completo de Luisa Villalta, en edición de Enrique Rabuñal, en xullo de 2024. No referido ensaio Xornalismo literario e outras prosas de non ficción, compre ter en conta, primeiro, a importancia simbólica desta faceta para afianzar o modelo de muller pensadora e intelectual de Luisa Villalta. A publicación da súa prosa non ficcional reforza tamén a singularidade da autora, dada a escaseza de mulleres ensaístas no seu momento. Dentro deste corpus, a miúdo etiquetado baixo a denominación ensaio, cumpriría diferenciar entre o ensaio propiamente dito, como xénero en prosa, con vocación de estilo, e outras modalidades como o xornalismo literario, o aforismo, a columna de opinión ou a divulgación. Dentro da primeira tipoloxía estarían os dous ensaios aquí xa mencionados, o sobre Don Hamlet de Cunqueiro e o outro lado da música, a poesía, que foron reeditados en 2004 e 2021 respectivamente. A editorial Galaxia sacou hai pouco do prelo Formas breves de pensamento, en edición de Luciano Rodríguez, unha nova incursión na sempre controvertida publicación de inéditos, neste caso apuntamentos e reflexións que ensanchan e diversifican o corpus da autora. Fundamental resultou para coñecemento doutra faceta da prosa de non ficción a reedición do mencionado Libro das Columnas, que recollía os artigos de prensa aparecidos entre 2002 e 2004 en A Nosa Terra. A recuperación deste volume, que nos achegou unha Luisa Villalta en permanente diálogo cos temas da contemporaneidade, evidenciou tamén a necesidade de recuperar moitos outros textos dispersos, tanto en revistas como en volumes colectivos, dunha autora que sempre se amosou disposta a achegar a súa palabra como analista, divulgadora, crítica a causas diversas. Todos estes textos, entre os que figuran os coñecidos Muller si pero, Por que os homes non nos len, e tamén moitos outros de difícil acceso, son, non obstante, imprescindibles para un coñecemento da escritora en toda a súa totalidade. Retomando a pregunta de como pensar a partir de agora, cando queda pouco para que pase o día, a figura de Luisa Villalta, e como facer fronte ao esquecemento, exporei brevemente unhas ideas. Unha, pensala, isto é, tela presente, incorporala aos currículos e as antoloxías, lela e establecer diálogos desde o presente coa súa obra, mediar, se for necesario, naqueles textos que así o demandan, para afastar de Luisa Villalta a presuposición dun hermetismo ao que máis dunha ocasión se ten asociado. Dúas, situalas nos diferentes modelos estéticos que se desenvolveron na literatura galega a partir dos 80.
E non estou a pensar únicamente na cuestión xeracional, cuxa aplicación ao pé da letra, non tantos modelos en sí, ten deixado tantas zonas de sombra, senón tamén noutras se cadra máis produtivas, tematolóxicas, de xénero. 3. Combater inercias que condicionaron ou poidan condicionar a súa lectura, e penso especialmente en dúas: o peso do biografismo, unha sombra que paira sobre numerosas figuras femininas e ou contemporáneas, e pregúntome, é o ano das letras o momento máis acaído para facer unha biografía que non sexa de emerxencia de figuras tan próximas no tempo como, por exemplo, Luisa Villalta, Xela Arias ou Lois Pereiro? E, en relación coas voces mencionadas, a iconización e a obxectualización, e remítome aquí a un traballo recente da miña compañeira de mesa, Resina Rodríguez Vega, que foi mencionado. Neste senso, semella necesario e urxente deslindar figuras mencionadas, Xela Arias e Lois Pereiro, da figura de Luisa Villalta, para evitar generalizacións e falsos paralelismos. Cuarto, recollendo as palabras da mentada nota de prensa da Academia, actualizar e ler a súa figura á luz de novos marcos teóricos, é necesario encher o baleiro existente nos estudos historiográficos, na crítica, na investigación, máis alá da literatura das letras, e fomentar estudos desde paradigmas como a interartisticidade, o xénero, a poesía e o pensamento, por mencionar tan só algúns exemplos. 5. Pensar, como suxería a Academia, Luisa Villalta na súa totalidade, na macrotextualidade, a súa obra como un todo planificado, interconectado e esmeradamente planificado. E 6. Non esquecer un dos piares fundamentais que sosteñen a súa obra, como é o compromiso. O compromiso que a levou a entrar en diálogo cos debates da actualidade, a especulación urbanística, a prostitución, a guerra, a situación da lingua, e tamén a experimentar con todos os xéneros literarios, mesmo cos que naquela altura eran menos transitados por voces femininas. Estas maneiras de pensar, de aquí en diante, Luisa Villalta, non só demandan, como xa dixen, un coñecemento da totalidade da súa obra, senón tamén o pouso dunha literatura e uns materiais necesariamente de emerxencia, como son os das letras. E, se cadra, tamén un pouco de distancia temporal para gañarmos perspectiva. E, entrementres, seguirmos mantendo vivo o braceo indócil das súas palabras, que digo, do vento tan arrasador como xeneroso que era a súa idea de patria, por volver lembrar as palabras que a propia Luisa escribiu a propósito de Avilés de Taramancos no artigo co que comecei a miña intervención. Moitas grazas. Moitísimas gracias. Ten a palabra o profesor Luciano Rodríguez. Boa tarde. Eu non vou ler porque, entre outras cousas, non me dá tempo a ler 12 páxinas. Entón, pido disculpas porque teña que facelo oral, que non é o habitual. Entón, pido disculpas por adiantado se me desparramo excesivamente. Eu quixen traer unha folla aquí, esta é a miña letra, non é a de Luisa. Esta é a miña letra, onde eu poñía un guión e vou dicir por que o escribín á man. E traio un número porque vou dicir un fragmento dun poema que un día lle dixen a Luisa. Bueno, xa se me empezan a xuntar cousas. Despois de oír a Paulino, xa estou convencido que a música e as matemáticas están moi presente na literatura de Luisa. Isto trouxe no escrito á man porque unha vez, cando eu lle lín ese texto, díxome Luisa, é que cando escribimos á man, facemos unha transfusión de sangue ao papel. Primeiro.
Segundo, o número 37 é un número que casualmente se xuntou e no que aparece tamén Luisa. No ano 51, un poeta catalán, Joan Vinyoli, publicou un libro, Lesores Retrobades, onde aparecía un poema que se chamaba Tardó, que é o poema que eu asocio a Luisa, e aquel día que eu lle lín o primeiro cuarteto. No ano 51. No ano 88, eu traducín este poema. No ano 88 eu tiña 37 anos. E no ano 94 volveume a topar con Luisa e volvemos a recordar este poema. No ano 94 Luisa tiña 37 anos. O poema chamase Tardó, estamos en outono, e di algo así como: soc ara en avingudas de novembra, on tot se fa quiet i sembla caure con desistín. Melànglia llaura cans de record, mai res non sembra. E agora estou en avenidas de novembro, onde todo se aquieta e semella caer como desistindo, a melancolía asuca campos de recordo, pero xa nada sementa. Bueno, eu non teño que pedir disculpas que non sexa músico, só cheguei á categoría de músico acompañante. Acompañaba o meu fillo e de vez en cando levaba o violino. Isto era o que facía, e as partituras cando el tiña que ir ás súas clases. Dime. Ai, perdón, dígame. Ah, vale. Discúlpeme, serei obediente e vou seguilo o guión, e se cometo imprudencias díganmo, porque son bastante imprudente, aínda que non o parezo. No mes de abril a min encargóuseme por parte, síntome culpable, nunca lle perdonarei, quero dicir, ao agradecemento que lle teño que facer, que dúas persoas deran o meu nome, supoño que sabendo que eu teño moita querencia polas formas breves, pola escrita diarística, tamén polos aforismos, e polo haiku, e polos que Luisa chama poemas da Sibila. Entón, pois, dixeronme, isto tens que facer ti. E, bueno, eu son moi obediente e fixen eso, acompañaron outras persoas, non vou dar o nome, todas elas eran mulleres, non sei por qué, pero harén non paian pensar que teño, nin moito menos. Entón foi cando eu me ocupei de un material que se me pasou, 2 follas, que eran as que recollían os aforismos, 5, que eran as que recollían os haikus, ou haikus do entendemento, como ela tamén lle chamaba, e creo que eran 6 páxinas, 6 folios, os que recollían os poemas da Sibila, cruzados con algúns aforismos que houve que retirar porque xa estaban nas primeiras follas. E logo despois 2 manuscritos, 2 cuaderniños, 2 libretas. Eu traía unha que é moi parecida, pero deixei nadie atrás. 2 libretas pequeniñas que eran as que ela levou no estoxo do violino e escribía nos momentos que se lle ocorrea ou ao mellor hasta que se aburría, e entón escribía unha especie de dietario e que titulou con un nome, pode parecer moi pomposo en latín, Compendium Musices. Bueno, direi algo ao menos de onde ven o título, supoño, e corríxame Paulino, se non fora así, donde ela colleu ese título. Como eu teño que falar, dividín a publicación en 2 bloques, o que ela denomina aforismos, haikus do entendemento ou poemas da Sibila, o primeiro bloque, e o segundo, o dos compendios. Está montado así. Bueno, leva unhas ilustracións da sobrinha
Carolina Rouco Varela, da sobriña de Luisa, e tamén de Alfonso Costa. Eles son os culpables de que vayan a modo de acompañamento do texto, deixando respirar, que a min gustame moito meter esas cousas, e agradecín profundamente que se me permitise, que se facilitase ese material por parte da editorial. En canto á afiliación aforística, hanme permitir que o faga con palabras prestadas. Un escritor gaditano ao que lle teño moita querencia, cumpriuse o centenario, o primeiro centenario, o ano pasado, Carlos Edmundo Diori, que era tamén un escritor de aforismos, pois no ano 2005 publicou o conxunto dos seus aforismos, e á fronte deles puxo, eu iba a decir unha lápide, unha barbaridade, puxo unha afiliación. Entón di que Nietzsche chamáballe sentenzas ou dardos, Novalis chamáballe polen, Baudelaire cohetes, Cioran pensamentos estrangulados, René Char chamáballe follas de himnos, aquel libro que escribe no Maquis no ano 43, principio do 44. Antonio Porcha, o escritor argentino, chamáballe voces, e di Carlos Edmundo Diori, e yo aerolitos, pedras voadoras. Pois ben, Luisa digo eu, Carlos Castilla del Pino chámalle aforismos, e Luisa Villalta xa saben como lle chama, aforismos ou haicos do entendemento ou poemas da Sibila. Que é o que quere dicir? Bueno, que é o que quere dicir con ese ou, que non distingue os xéneros, distingui-os moi ben. O que pasa que no caso de Luisa, ela que é de tradición, supoño que tamén musical, pero literaria tamén, ela o que quere é anovar esas formas. Eu creo que aí, seguindo, ao mellor teorías de R. Pound ou teorías de Eliot. O R. Pound tiño moi claro cando decía a tradición non significa ataduras que nos liguen ao pasado, senón que é algo belo que debemos conservar. Que é o que debemos facer? Make it new, anovala. Bueno, pois eu creo que Luisa Villalta sabe moi ben o que é o aforismo, o haiku, o de poema da Sibila deixámoslo á parte. Sabe moi ben que é o que caracteriza, que é o canónico en cada xénero, pero o que quere é darlle un aire novo. Polo tanto, o que quere é contribuir, partindo desa tradición, contribuir a facer unha nova interpretación e crear un espírito crítico. Nela existe unha vocación claramente pedagóxica, bueno, non no sentido que a utilizan a maioría dos políticos, pero xa saben, supoño que saben ao que me refiro. En canto aos aforismos, eu traía por aí apuntados os que eran, son un número moi breve, son 14 os que ela mete no apartado de aforismos, e, bueno, pois, é un texto que ten unha longa tradición, non sábeno perfectamente, o aforismo ven fundamentalmente de aforismos, a palabra grega, que significa delimitar ou acoutar, logo despois pasou a ter o significado de dito ou sentencia. Bueno, pois, é algo que nos quere facer reflexionar. Isto é, creo que a escrita de Luisa está marcada por esa dirección. Eu só quería dicirlles un dos aforismos, creo que, bueno, non sei que número, non fan a caso, pero un dos 14 aforismos, onde hai toda unha declaración. Desto se trata, decir lo máximo co mínimo, esas sillas de pensamento que tamén lle chamou alguén. Pois, díela,
a mesma doutrina moral reúne sempre a todos aqueles que non teñen principios. Bueno, en canto ao seguinte apartado, os haikus, hei de decir que formalmente todos coñecemos esas tres estrofiñas, 5, 7, 5, bueno, nas linguas, ao menos nas romances nas que eu podo chegar, entón, pois, que é o que se trata? E daí a conexión co aforismo. O que se trata é de captar ese instante, ese momento, esa epifanía. Esa é a función do aforismo. Ou esa momentánea eternidade que diría a poeta Raquel Lanceros. Pois ben, ela ten un lote de aforismos nos que estrictamente se ciñe a forma, que me quedan 9 minutos, vou correndo. Ben, entón, en canto a forma, xa me puxen nervioso. Bueno, pero non pasa nada. En canto a forma aforística, recolle no libro, vai nesa orde, os 9 primeiros. Os 7 primeiros eran os únicos que foron editados. Xa se dixo, no Ideal Gallego, creo que foi no ano 85, os seguintes, o lote a partir do 10 en adiante, recolle unha serie de poemas que ela lle pon un título. Os aforismos, os haikus non levan título, ou normalmente non levan título. Polo tanto, xa é unha entrada nova. Entón, aparecen, perdón, que me fun un pouco do fío. Bueno, do fío estou mindo desde o principio. Hai unha serie de poemas que la chama haikus urbanos, e esta é unha innovación que la fai. O haiku normalmente ten un carácter, se non mo malinterpreta, rural ou bucólico. Pois ela fai haikus urbanos. E hai 12 versos que aparecen co título Poetris Poemis. E aí fai o que lle dá a gana, e vou explicar por qué. Pódese ler de 5 maneiras distintas eses 12 versos. Como unha unidade, como 4 unidades, 3, 3, 3, 3, 4 aforismos. Ese é o xogo que fai Luisa. E acaba este apartado con un poema titulado Conquista, e é unha homenaxe ao poeta portugués, o multipoeta portugués Fernando Pessoa. El decía, navegadores antigos tiñan unha frase gloriosa: navegar é preciso, viver non é preciso. Pois ben, Luisa Villalta dalle a volta e fai o que lle dá a gana. Navegar é preciso, viver non é preciso, navegar vivendo acaso. Bueno, en canto aos poemas da Sibila, me lo salto porque se móvense entre o aforismo os menos os haikus os menos e aforismos a maior parte delas. Non é que ela se queira arrogar esa función que ten a Sibila, que xa coñecemos, a adiviña, senón que o que pretende é crear un espírito crítico. Simplemente decir, os dous compendios Músice, que son un conxunto de entradas 97 no primeiro e 47 no segundo, respectivamente do ano 94 e do ano 95, e aí entabla un diálogo. Ela realmente escribe para falar da interpretación musical, pero escribe moitísimo
da literatura. E nun momento, no diario do ano 94, di que este diario foi testigo do meu cambio da música, o meu paso da música á palabra. Estes diarios, ela tiña a idea de elaboralos, pero realmente solo elaborou un, xa acabo con isto, solo elaborou un que é a entrada número 5, do dietario do ano, perdón, dietario, bueno, do caderno do ano 94. Creo que aquí se pode ver a amplitude que ela lle daría, dicindo mesmo, pero dunha forma moi florida, cousa que agradezo profundamente, que haxa xente que crea na encarnación da palabra. Calquera dos dous violinos di a versión do ano, a versión non elaborada. Calquera dos dous violinos me fai feliz. Cada un ao seu modo, sen embargo, non podo tocar máis que un de cada vez. Para colmo, noto que soa mellor o que toco máis tempo seguido. Musa, como farei co meu corazón? Calquera dos dous violinos faime feliz. Un só anchuroso e penetrante, o outro íntimo e profundo. Un necesita a presión segura de todo o brazo sobre o arco, o outro hai que deixalo vibrar e, polo contrario, restar impulso para non afogalo. Cada un deles consegue vibracións que aparecen roubadas ao outro. Pediría eu a suma de ambos, pero eu só podo tocar un en cada momento. E se intento determinar o sonido que mellor se me logra, este é, sen dúbida, o daquel que toquei máis tempo seguido. Musa, se existes, explícame como hei facer co meu corazón. Bueno, en canto a estas formas, ao que eu lle apuxen o nome de formas breves de pensamento, nada original, por outra parte, eu creo que é unha expresión ben acabada de o diálogo que ela estivo constantemente establecendo entre as formas breves de pensamento e a escrita, digamos así, literaria. Isto tamén é literatura, pero para entendernos. Entón, eu deixo aquí esta tese que sería moi necesaria facer esas formas breves como, de alguna forma, son as que arman e motivan esas 18 obras, quitando as de formas breves de pensamento, esas 18 obras que xa coñecemos de Luisa Villalta e as dúas que van vir a continuación. Perdón, as tres, porque a da traducción eu tamén o considero como creación. Perdonen o desparrame. Perfecto de tempo. Perfecto de tempo. Bueno, entón, deixeme deixar un minutiño máis para falar do compendio. Ten 2 minutos máis, se quere. Ten 2 minutos máis. Está ben, está ben. Bueno, eu non sei se me vou desparramar ou non. En principio, teño que agradecer esta posibilidade de falar e de reflexionar, sobre todo a Chus Nogueira, que foi a que me convidou no seu momento para escribir un artigo nese volume colectivo que é Escribir para quen, que saiu na Universidade de Santiago, no Departamento de Filoloxía. Foi un momento no que eu intentei reflexionar sobre esta figura que para min é moi importante. Eu, a miña intervención, o que me dé a tempo a desenvolver, vai estar cinguida o tema do feminismo, o tema do xénero que apuntabas ti na tua intervención, Chus, o paralelismo con outra figura que ten bastante analoxía ao meu ver, aínda que sexa complementaria o reverso, que é a de Xela Arias. Entón, vou intentar facer un discurso que alíe a cuestión de xénero e estas dúas figuras, non? Xela con Luisa. Antes que nada,
A miña diferencia de idade con Luisa son alrededor de 9 anos e con Xela alrededor de 4, son máis pequena que elas, pero non moito máis. Iso significa que estou no mesmo tempo, son da mesma xeración, son da xeración da transición, esa xeración que ten os avós cansos e os pais amnésicos, como a propia Luisa di en algún poema, non? Iso xa xera unha relación clarísima de bloque, de posición vital, non? Para min, Xela e Luisa eran figuras, eran como deusas, non? E realmente eu estaba chea de envexa e de admiración, porque eran os únicos modelos de mulleres novas que estaban ocupando espazo cultural. Prácticamente non existían nese momento nos anos 80, recordas, Marga? Prácticamente estaba Margarita Ledo, Luz Pozo, Queizán, Pilar Pallarés e xa. Agás, Luisa e Ana Romaní. O que pasa é que eu nese momento, nos 80, non te vía tanto, non? Desde Vigo non tiñamos. Sin embargo, con Luisa sí, Luisa xa soaba. E de feito eu fixen a primeira unha reseña sobre para o Anuario de Estudos Literarios Galegos sobre o seu análisis sobre o Cunqueiro, don Jaime de Cunqueiro, non? Unha coacción teatral. E aí foi o meu achegamento primeiro a Luisa. Quedei abrallada e maravillada e admiradísima do nivel intelectual, da potencia intelectual que había nese ensayo, que estaba moi o desxu de la Melé no nivel medio do mundo cultural galego daquel momento, clarísimamente. Para min, tanto Xela como muller carnal, como Luisa, como muller mente, como di Estíbaliz Espinosa, eran dos modelos posibles, non? Nos que proxectarse. Eu, sin dúbida, tiña predilección por Luisa, porque Luisa era esa muller mente, muller abstracta, como Paulino acaba de desenvolver, non? Decir, esa defensa da abstracción, que a mí me resultaba máis desafiante intelectualmente. Pero, en todo caso, aquelas escritoras dos 80, principios dos 90, eran unha rareza, tiñan dificultades de adscripción, non? Desde logo contaban moi pouco, e iso é así, e iso así o recordo, non? Tanto Xela como Luis eran voces marxinais no momento dos 80, principios dos 90. E por que marxinais? Como elas indican, ao falar sobre o seu errático lugar, as lecturas críticas que se dan no seu momento adoitan a carecer de profundidade, non? Dicir, como se o hexemónico patriarcado accedese a teologar a súa obra sempre cando fose convenientemente mutilada, xulgada por valores extraliterarios, non? Ou abertamente minusvalorada, nos dous casos. Así se para Xela e a súa reflexión sobre o corpo e a súa subversiva sintaxe a que condena posicións minorizadas no campo cultural daquel tempo. Para Villalta é a faceta reflexiva, a componente abstracta e de fondo sustrato filosófico a que veladamente rexeitada. Como a propia Luisa explica no seu artigo Mulleres sí, pero entre as reaccións ante o defecto que constitúe por sí mesma a voz de muller frente á voz masculina que constituiría o termo non marcado, apunta dúas actitudes posibles: negar o problema, con esa carga inevitable de victimización que conleva, ou encontrar a admisión. Tal e como di, encontro que só existen dúas formas de actuar. A primeira é negar o problema. De feito, non ten por que existir, xa que, a fin de contas, a min ninguén me negou o dereito de instruirme e escribir. Outra cousa é que se me tome en serio.
Claro que se fago iso, desazóame axiña outra cuestión. Onde vai logo o meu sentido crítico, a miña xusta medida da realidade? Porque o que eu finalmente tecleo é unha alfombra de papéis. Aspiran a meterse así como disimuladamente no mundo cultural que me precede, envolve e segue dunha forma moi sutil, iso sí, sin que se me note o defecto. E entón, a formación recibida terá que axudar moito a facerme desenvolver mecanismos de imitación, de aceleración e de ocultación para poñerme a par dos xenuínos e incuestionables ostentadores de récords, os sen defecto, os homes. Malia que a postura que a autora defende non ten que ver nin coa ocultación nin coa victimización, senón co tránsito libre de prexuizos ligados ao xénero. O certo é que moi a miúdo se percibe o esforzo culturalista por parte de Luisa como un defecto que confire certa distancia e frialdade á súa poesía. Así, por exemplo, Xosé María Álvarez Cácamo, que está presente na nosa intervención das xornadas no Consello da Cultura Galega, indica na súa, por outra parte, eu creo que mellor lectura, non hai lectura máis sagaz e máis profunda da obra poética de Villalta, da que coñezo, que a de Pepe Cácamo, indica o predominio dun exceso de reflexividade ao tempo que aprecia unha clarificación progresiva do contido conforme os poemas adelgazan os seus formatos. En un sentido semellante, aínda que moito máis crítico, pronúnciase o escritor César Cunqueiro, que na súa autopublicación Boletín Literario Indoniense di, por exemplo, despois de ler a antoloxía Pensar é escuro, editada por Armando Requeixo. Al finalizar la lectura, muy pocos versos que estuvieran realmente húmedos de emoción humana llegaron a tocar su espíritu, solo una fría construcción intelectual. Chama a atención a exactitude da análise de Villalta no citado artigo Muller sí, pero onde desde unha óptica claramente feminista se indican as dificultades das escritoras ao intentar incorporarse ao mundo cultural previamente habitado por homes. Primeiro, di Luisa, queremos que non se nos note e tramollamos duramente para iso. Despois, cando vemos que é demasiado difícil, ou que conseguilo sempre nos vai a levar a destempo do paso que se nos marca, entón é cando facemos un acto de inmolación. A dificultade para ser admitida como membro de pleno dereito polo grupo hexemónico estivo sempre aí, por máis que se intente xustificar ou mesmo se incida na carácter inclusivo do feminismo que Villalta practicou e que a levou a un fecundo diálogo e camaradería con creadores masculinos como Pepe Cácamo, Miguel Ángel Fernandbello, Lino Braxe, Cesario Sánchez Iglesias ou Chisco Fernández Naval. Existiu sempre unha dificultade, un paso a destempo, un defecto para empregar as palabras da propia Luisa. E o que facían tanto Villalta como a Arias non sintonizaba exactamente coas coordenadas do seu tempo cronolóxico, marcado casi en exclusiva por un culturalismo encarnado en voces masculinas. De feito, foron as mulleres dos 90 en adiante, non as que reivindicaron as súas figuras. Ambas as dúas autoras, Villalta e Arias, supoñen para as seguintes xeracións unha referencia en relación co discurso do suxeito feminino, un lugar de enunciación por forza distinto das obras que marcaban o canon. Así, por exemplo, ao ser interrogada pola prensa pola posible influencia de Villalta, a poeta Antía Otero salienta que na obra da coruñesa hai tanto unha vontade de indagación formal como de reflexión e análise do mundo, en especial desde a óptica dunha muller comprometida, consciente. Dá a sensación de que Luisa di Otero, cando escribía, buscaba que as lectoras pensásemos un mundo no que estábamos, unha descuberta para todas as que vimos despois. Malia as súas moitas diferenzas, tanto Arias como a Villalta aparecen irmandadas polas datas de nacemento como de morte. En ambas as dúas o seu pasamento temperán xusto no comezo da madureza,
parece destinalas a servir de víctimas sacrificiais santificadas. Recollo esta denominación da propia escritora porque, aínda que malia no contexto da súa reflexión está aludindo o peso das autoras suicidas no contexto do século XX, coido que tamén podería establecerse unha certa analoxía coas figuras femininas as que lle foron dedicadas as letras galegas. Lembremos que das 6 escritores elixidas, Villalta, Xela Arias, María Victoria Moreno, María Mariño, Francisca Herrero Garrido e inaugural Rosalía de Castro, a maioría morreron aínda na flor da idade, no comezo da madurez, uns sinais excesivamente temperantes revestidos con certo carácter tráxico. O feito da morte a destempo, sexa ou non voluntaria, con levo risco máis evidente quizáis no caso das mulleres polo feito mesmo de haber aínda tan poucas finadas no noso espazo, de certa mitificación ou obxectualización. A escritora acaba por converterse nunha personaxe, en paradigma do lado feminino da historia literaria, cuxa misión sería testificar máis que protagonizar, padecer máis que construir. A súa reflexión no traballo Por que os homes non nos len, dentro do interesantísimo volumen coordinado por Belén Fortes, escrita en Mulleres 12 ensayos alrededor de Virginia Woolf, adquiere unha relevancia que resulta case profética. Se pensamos que pode describir o futuro propio de Luisa como un caso dunhas escasísimas escritoras homenaxeadas das letras galegas. Di Luisa: pensemos tamén nas respectivas obras e preguntémonos se unha biografía menos identificada co personaxe da escritora, o que apuntaba antes Chus, non? Que encarna unha biografía menos sofredora ou apenas menos patente. Isto é, preguntémonos se no caso de que estas autoras non se tivesen suicidado e tivesen ficado como tantos homes en mero suxeito que escribe, esa biografía inocua tería permitido que as súas obras incorporasen igualmente o acervo colectivo da historia literaria europea. Se ben Luisa se refire en 2003 ás contadas escritoras que lograron ser parte do canon occidental no pasado século, coido que poderíamos tamén establecer un claro paralelismo coas autoras que morreron novas e que desde un relativo descoñecemento ou minusvaloración das súas obras por parte da maioría dos seus contemporáneos pasan de repente a ocupar o foco mediático e a ser obxeto de grandes campañas de visibilización a partir da elección como homenaxeadas no Día das Letras Galegos. Eso foi o caso, sen dúbida, de Luisa Villalta e de Xela Arias. A marxe da evidente oportunidade que supón para a institución da Real Academia Galega a elección dunha muller que a ben seguro se lerá como resposta lóxica a unha sociedade que demanda máis presencia feminina en todos os ámbitos, a relativa xuventude das súas figuras mencionadas supón tamén un recurso de primeira magnitude á hora de conseguir maior visibilidade. Así, fronte a longa nómina de autores que deixaron fixada a súa derradeira imaxe nos días da vellez, que morre novo ten vantaxe a hora de poder ser divulgado con maior entusiasmo nas aulas e nas rúas. Algo que demostraron con claridade os homenaxeados con máis proxección dos últimos tempos, Lois Pereiro e Xela Arias. Tamén Villalta posúe un interesantísimo rexistro fotográfico que facilita convertela en icona da beleza normativa. Pero é, como advertía a propia autora, esa tendencia sobre a exposición do corpo feminino e a aposta en valor do feito de ser xenéricamente muller ten como resultado unha clara obxectualización da escritora, que sofre un proceso de readaptación e secundarización. Acaso pode unha muller escritora posuir unha biografía inocua? Acaso pode aspirar a ser considerada tan só como un mero suxeito que escreve? A muller como suxeito escribente de Luisa, que non consegue pasar desapercibida entre os seus compañeiros masculinos, tivo de ver continuamente a súa propia imaxe no espello mentres escribía e reaccionar dun modo ou doutro a esa continua obxectualización
xa fose escapando ou mostrándose, mascarándose ou vivenciando a dor da contradicción, a dor do desenfoque entre a propia vida e a que se ve reflectida no espello social. Reparemos que moitos dos seus compañeiros masculinos refírense tanto a Xela como a Luisa con unha profusión de adxetivos que non serían habituais no caso dos compañeiros do mesmo xénero. Entre os adxetivos que se dedican a Luisa, hai un que salienta especialmente que o de polemista. E interésame traer ese tema de polemista, de provocadora dialéctica, en relación co seu pensamento feminista. Neste sentido, resulta significativo o xeito no que o colectivo da crítica feminista Asega presenta a importancia da súa figura como unha voz singular situada na contraética do poder. Esa mesma capacidade de reflexión e matizado compromiso que tivo sempre Luisa sitúa en moitas ocasións en lugares incómodos e especialmente incómodos para o propio feminismo. Esa posición é a que pode observarse con claridade, por exemplo, naqueles artigos centrados no tratamento crítico da problemática de xénero na escrita galega, como Mulleres sí, pero, Músicas de muller ou Por que os homes non nos len. Curiosamente, tanto Luisa como a Xela, neste xogo de espellos nos que se complementan, renegaron públicamente de determinada condición do feminismo, posto que ambas as dúas sospeitaban de todas as directrices doutrinais. Sorprende, si, lidades de hoxe, esa insistencia na independencia de escrita e o rexeitamento rotundo de etiqueta xenérica literatura feita por mulleres. Fago que faga, di Luisa, algo me lembra sempre que son unha muller. E a cuestión segue aí mesmo pesadamente nos intermináveis debates sobre literatura e muller, cultura e muller, cruzar a rúa e muller, os gatos e a muller, etc., etc. Malia que esta postura resulta difícil de asumir hoxe en día, lembremos que nos anos 80 e 90 do pasado século unha gran maioría de escritoras advertía do perigo da subalternidade disfrazado de eloxio condensatorio. No caso de Villalta, que, como podemos comprobar, non dubida en empregar con a ironía, esta posición aparece xustificada desde os presupostos do feminismo de igualdade, o modelo imparente nos seus anos de formación. Así, a defensa dunha racionalidade que leve de vez a superar os estereotipos do sistema sexo-xénero e necesidade dun novo contrato social que redefina o concepto de cidadanía e universalidade e supere a división sexual do traballo está na base de todas as súas reflexións. A constatación do cambio de paradigma na loita feminista fai que a Luisa polemista desenvolva un argumentario que busca identificar as incoherencias e as contradiccións da nova etapa, a do feminismo, da diferenza que comeza xusto finais dos 80, principios dos 90. Así, entre o que ela denomina encerronas do feminismo, sinala a reactivación do concepto de feminidade, que opón claramente a esfera combativa e liberadora da loita organizada. Para Villalta, a actitude ilustrada e racionalista é incompatible coa reivindicación desa nova feminidade que encerra as mulleres nunha nova prisión baixo a falsa apariencia reivindicativa. En canto ao exercicio da literatura, reclama en todo momento un horizonte distinto, unha terceira vía que supere os camiños da asimilación ou da disimilación respecto ao discurso patriarcal. A posición utópica pasa por reclamar unha verdadeira integración que faga irrelevante a identidade de xénero. Rexeita, pois, expresamente a especificidade dunha escritura de muller, tanto no tipo da linguaxe, canto nas temáticas e mesmo nos posicionamentos ideolóxicos. O tempo advirte da necesidade dun tipo de recepción crítica e de difusión cultural que non xere por razóns de sexo. O perigo da guetización da literatura de muller é para ela evidente. Unha denuncia que se atreve a formular desde publicacións senlleiras do circuito feminista como a Festa da Palabra Silenciada. A pelexa por unha igualdade racional
que redunde no ben común pode detectarse tanto na súa reflexión en formato de ensaio ou columna xornalística como na súa poética. Sen abandonar nunca a corrente ideolóxica do feminismo de igualdade, Villalta pelexou conscientemente contra o propio concepto de feminidade, que entende como un pernicioso rol de xénero construído socialmente. Villalta, no Rosel de Wolf, porfiou por facer calar dentro a voz do anxo da casa, a súa aura seductora de protección maternal. A consecuencia desta posición será, xa que logo, obviar o corpo como problema identitario. Volvendo ao paralelismo entre Xela e Luisa, atopamos precisamente na mirada sobre o corpo unha diferenza fundamental. Déixame só un par de fragmentos, porque vou empatando coa idea da mirada, non? Ten que ver coa diferencia da concepción do corpo. Si no caso de Arias, o seu xeito de narrarse visualmente de modo alternativo fai o representar un suxeito esgazado que dubida da súa propia individualidade, que xorda un novo tipo de espectadoras frente a ese suxeito esgazado que debuxa Xela. No caso bueno, perdonade que me liei agora. Como conclúe Estrella de Diego no seu ensaio sobre autobiografía e performance, nunca se está salva mientras se mira, me miro e non soy yo, que é o que intenta esa vontade performativa que ten Xela Arias e que volve inestable a identidade. Que acontece con Villalta? No caso de Villalta, a súa obra e a súa figura parecen sufrir un rápido proceso de esvaecemento, como se os valores que a sustentaban, como por exemplo o feminismo da igualdade, a vertente da denuncia social, a afirmación identitaria, o rigor formal ou a densidade conceptual non sexan xa liñas que poidan fecundar o discurso das novas xeracións. Fronte a dimensión que desestabilizaba a identidade en Xela, eses corpos que son mirados, e que poñen de relevo a carga tanto estrutural como fantasmática dunha representación na que resulta imposible recoñecerse, no caso de Luisa hai unha posición metapoética, reflexiva, que leva a unha mirada racional, que ao identificar unha liña de sentido amosa unha vontade de trascendencia. Esa autoconciencia extrema opón o que podería definirse como mírome non son eu, de Xela Arias, ou eu mesma me vin mirarme a min que me miraba, que un verso de Luisa en Rotas. Con todo, será a súa última obra, a obra póstuma Papagayo, en colaboración con Maribel, a que supoña un salto, un cambio de rumbo de voz, a que fai, quizáis a máis contemporánea, quizáis probablemente Papagayo sexa a máis contemporánea das súas obras. É a que máis resoa, golpea no presente. Malia negarse a facer de muller, agora Villalta fai un libro que só podería escribir unha muller. Como lle dien emocionada a primeira expresión de lectura a Chisco Fernández Naval. Esa viraxe anuncia por fin a asunción de que as marcas de xénero existen, malia o seu empeño anterior en obvialo. Agora, a conciencia plena do corpo aparece, o corpo como material de construcción, como creador dunha identidade subalterna. E eu non podo xa ser diferente de quen é mirada. Ese é un verso de Papagayo. Este libro valente, nada pacato nun tempo, en un país ensumido como o noso, trata o tema da prostitución reventando as liñas polémicas de salón. Máis alá das confrontacións entre normativistas e abolicionistas, hai aquí unha verdade que reborda a dignidade, unha puta que traballa, que non consente, que sofre, unha puta que cumpre coa función social do simulacro e que non fai diferencia coas outras, as virxes, ás veces putas, todas mulleres configuradas estructuralmente como aprendizas de mendigas no fingimento do amor. Diríase que Villalta pasa de ver mirarse a ela que se miraba ao mírome
e son ti. Unha maneira de fundirse que o tempo que denuncia a violencia estructural ensina o camiño da esperanza, un salto de consciencia, escritura chea de sentido para as lectoras do porvir. Moitas grazas. Pois moitísimas gracias por que só te pasaches 1 minuto e medio. O sea que creo que podemos ter un momentiño. Podemos ter algunha pregunta, tempo para algunha pregunta? Só se pasaron 1 minuto e medio. Consideración xeral basada en datos e en experiencia propia. Estou en total desacordo con Resina cando di que a de Xela Arias e Luisa Villalta foron dúas poetas marxinais. Estou en total desacordo. Se pode demostrar con datos, non se pode facer esa afirmación sin acudir á bibliografía existente, quero decir, as múltiples reseñas que ambas tiveron e de maneira moi especial Xela Arias en cada un dos libros que publicou. A presencia pública de Xela Arias e Luisa Villalta foi patente e evidente en cantidade de ocasións, como eu mesmo puden testificar. Pero, bueno, isto nos vería moi lonxe e creo que, se se afirma que foron autoras marxinais, hai que demostrarlo con datos. En segundo lugar, non só por intuición, claro. En segundo lugar, se eu digo, nun momento dado, que hai exceso de reflexividade na obra inicial de Luisa, podo confundirme. E posiblemente non hai exceso. E posiblemente a miña é unha visión moi subjetiva dun tipo de poesía que a min personalmente me interesa menos. A min empecé a interesarme a poesía de Luisa a partir de en concreto. Pero eu diría o mesmo dun autor home que dunha autora muller. Eu non entendo por que esa afirmación crítica implica que desde a crítica patriarcal ou desde a posición patriarcal estamos minorizando a unha poeta ao decir que súa obra é excesivamente reflexiva. Sencillamente non o entendo. Non sei que decir, Pepe. Xa sabes que decir que é a sensibilidade, e de feito aquí citei un extracto de Luisa no que di outra cousa que me fagan caso. E poderíamos preguntarlle a Paulino que como se sentía ela na recepción. Sentíase ben representada, Paulino? Perdón, non se entendín exactamente. Luisa sentíase ben representada, que lle facían caso dabondo, sentíase segura na recepción ou entendía que ocupaba un espazo un tanto marxinal? Non pensaba que ocupase un espazo marxinal. Quero dicir que os problemas eran de índole moi primaria, eran problemas de que escribían nunha normativa de mínimos e que non había maneira de que conseguise publicar nada, pero non creo que fosen problemas por consideracións por ser muller. Eu creo que non. Eu teño unha conciencia de estar moi próxima. Nunca escoitei a Luisa queixarse de estar marxinada por ser muller. Pois eu teño a conciencia de ser unha muller nova a finais dos 80. E teño a conciencia de cal era a visión da cultura e do que contaba e do que non contaba, non? E do importante e do menos relevante. Iso é como vivíamos nós, Marga, máis eu, pero e Chus tamén, non? E iso é algo que por máis que fale contigo nunca consigo comunicarte, Pepe. Un exemplo moi concreto, Pepe. Pepe, un exemplo para, si só vou dar un exemplo así, a pesar de que estou aquí na mesa moderando, vou dar un exemplo moi, Pepe, querías exemplos concretos, vouche dar un exemplo concreto que, por exemplo, nos anos 90 faise unha historia da literatura galega. Cando se trata o tema da poesía galega actual, nin Luisa Villalta, nin Ana Romaní, nin Xela Arias aparecen nomeadas. E, curiosamente, a persoa... Non, é verdade. Sí, ese libro. Non, é a historia da literatura galega da SPG, publicada na nosa terra, vale? E, ademais, dá esa casualidade de que un dos editores colocou as súas fotos, porque ni siquiera as nomeaban, vale? Ese exemplo, podes consultalo.
E, bueno, de verdade, é unha pena, pero, bueno, temos a sorte de que imos poder ler as súas intervencións. E temos que rematar porque, senón, as persoas que me dixeron que tiña que ser malísima Eu quería só puntualizar medio segundo. Bueno, é tempo que perdes para ti, que o saibas. O perdo perfectamente. Vale. E é que Luisa, independientemente de que sí que tiña un concepto moi feminista da vida e da relación, pero ela non entendía o feminismo sin os homes. O sea, os homes formaban parte dese feminismo, de tal maneira que cando a convidaban a facer, a recitar, ela sempre decía que quería que tamén participaran homes. Non entendía un recitado nada máis que feminino. Nunca estuvo en ningún recitado. Estiven con ela en un recitado solamente éramos mulleres. Sí, pero non lle gustaba eso. É verdade, sí. E non só iso, e non quero, que non se trata de ofender a ninguén, nin se trata de nada. Te felicito, Mana, de verdade, de corazón, me emocionaches absolutamente con este, é como se estivese falando con Luisa, por momentos, de verdade. Eu creo que todas as mulleres nalgún momento da nosa xeración sufrimos e seguimos a sufrir. O pensamento abstracto é moi molesto. Eu aínda o sufro hoxe en día cando intento compartilo con xente próxima. Sinto unha soedade que me podo ver reflexada neso mil son eu tan soa. Bueno, moitísimas grazas. Moitísimas gracias a vos. Oye, quixemos poño cara que non nos poñía cara. Encantada de poñernos cara. Maribel. No, porque incluso eu trouxe un que non é exemplar original, que é é unha proba, ves? É a maqueta, xa non é... Pero bueno, si vas por Alexandre Bóveda antes dos xoves, se mo deixas ali, cho asino. O
Hai no en todas as librerías. Entón ya aí e sale ali. Dalle, así. Empezan a ver. Mira, vamos a quitar porque está haciendo prueba. Non sei por que sempre creo revolución. Mirade, para as persoas que están saco... Agora vou crear un pouco máis, Empeza aí. Faltamos moito por preparar, Yolanda, non? Sí, xa está. Bueno, xa están preparadas o material para proxectar. Isto non funciona. Non funciona. A puro pulmón. A puro pulmón. Isto non funciona. Lle dou así, xa está. Espera. Empeza. Vou coller auga. Doullas. Ai. Hola. Mirade. Venga a revolución, porque... Bueno, vamos a comenzar a proyección. Intelecto a mí me cheira a cabeza. Sale me fume da cabeza. Mirade. Tanto intelecto. Mirade, ahora vamos a entrar na verdade do real. En tocar terra. Vai empezar a proyección de Maribel. Maribel, como sabedes, sempre se sitúa no terreo do ecoloxismo, do humanismo, da relación coas outras artes, pero hoxe témola aquí como autora das fotos do papagayo, 2006-2024. Naide me fai caso, pero vou seguir falando, senón non empezamos. Hoxe témola aquí. Silencio. Ensayamos. Entonces, Maribel, que a podedes encontrar en múltiples espazos e intereses artísticos tamén diferentes, da cerámica, o téxtil, pero hoxe a temos como autora das fotos do papagayo, dese real que a través dun fragmento nos explica o todo da explotación abisal e, sobre todo, tamén a nivel dunha proposta estética en que tes que tocar a fotografía, unha fotografía de tacto, de texturas, de grandes contrastes, polo tanto, moi ideolóxica e que nos trae o mundo que non se quere nunca dar a ver e que está diante dos ollos de toda a sociedade. Entón, Maribel, podes empezar, porque exposicións colectivas, individuais, eso traballar con residuos ten que ver tamén co seu traballo das cremas, ainda que non ten o mesmo sentido, pero sí que lle gusta moito ese obxecto que despois ela recontextualiza, pero neste caso non o fai. Neste caso é a constatación dese resto que ten que ver e que nos leva a muller e a prostitución como resto humano e por trás a especulación e a gran deriva, a catástrofe, disculpademe, contemporánea. Bueno, marcho co meu vaso de auga para ver as fotos. A ver. Bueno, hola, non vos vallades que quero que veñades a ver a exposición. Por que quero que vexades a exposición? Porque a exposición iba a estar aquí, pero como non deixaban colgar, pois entón temos que facer un vídeo e vedes un anticipo do libro, pero logo tedes que ir a ver a exposición que é daqui, así dades un paseíño que se vos dá un pouco aire e, sobre todo, que vades a disfrutar de unha exposición que é moi difícil de volver a ver, de verdad. Ten 20 anos, pero sigue tendo a vixencia deste momento, sigue estando intacta. E bueno, dito isto, a ver, como vai isto que non sei? A ver, dalle aquí nesta. Bueno, vades a estar vendo, mentras eu falo, vades a estar vendo as fotografías do libro e pequenos fragmentos de poemas do libro que van a estar vinculados ás fotografías. Aí sabedes que a primeira edición do libro foi feita por Laio Bento. Por que foi feita por Laio Bento? Eu, cando finou Luísa, vime con un Word que me trouxe a casa con estruturado xa cas miñas fotos e non sabía que facer con el porque na súa casa non sabía, bueno, era... Primeiro empezo polo principio, porque senón estou empezando casi polo final e non hai maneira. Bueno,
vos sabedes que eu fago fotos dende o ano 97, convidaba a escritores dicindolle, esta é unha foto de Cuba e ti me escribes un texto sobre esta foto sabendo que é de Cuba. Así empezou a miña historia de fotografías e textos de escritores. Así fixen o primeiro libro sobre Cuba e posteriormente fixen outros dous porque os cubanos me decían que por que non facía un tamén con textos cubanos e tal. Entón, fixen non unha revolta, sino os textos cubanos ilustraban, digo ilustrar con toda a conciencia, porque de alguna maneira eu estou traballando con fotografías que pido que ilustren con textos, e non é ao revés, porque normalmente as fotografías parece que se usan sempre para ilustrar textos, pero en este caso quero que entendades que a posición era todo o contrario. Entón, pasados esos libros, fixen a Luisa, non había convidado neste libro primeiro de Cuba, e si convidara a 20 escritores galegos. E quedoume moita pena porque escoitei un día a Luisa recitar cando foi si, dos barcos que sacaban os barquiños preciosos da dársena e os querían quitar dai para leválos fora, porque iban a poñer os yates dos señoritos. E Luisa, como ben xa se dixo de moitas maneiras, sempre foi moi consciente e moi xenerosa e moi defensora de todas as causas que aparentemente podían estar perdidas, aínda que ela consideraba que non se perdían, porque precisamente por eso as defendía. Entón, quedei apabullada con ese recital. E dixen, o próximo libro que faga vou convidar a Luisa a facelo. E así, cando decidín empezar a pensar nun libro do Papagaio, convidei a doña Eva Veiga, que está aquí, a participar neste libro. E doña Eva Veiga, como é moi xenerosa tamén, pois fixo un poema sobre o papagaio. Pero falei despois con Luisa, e Luisa ao día dixo, sí, acabo de rematar ahora un libro, e entón ese tema me interesa moitísimo, cando quedamos? Entón lle digo, pois mañá, e así, ao día seguinte, mañá, pois veu a miña casa, veu 600 diapositivas nunha caixa de luz que teño eu para ver as diapositivas, e levou 200, e así empezou a historia do papagaio meu con Luisa. Ao cabo dunhos días, chámame e dime, estou moi interesada, porque mira, topei unha pastorela do século XIV aquí e fala de un papagai, o sea que vamos a poñelo xa no prólogo. Bueno, pois estupendo que ti digas que destas cousas ti mandas. Eu tiña moi claro a miña posición e a posición de Luisa. Luisa era unha superintelectual e eu son así de impronta rápida, pero non teño o calibre intelectual que teña Luisa. Eso o teño clarísimo. E sobre todo porque eu son máis plástica, menos, non sei, bueno, non son tan racional, son máis así, como unha chispa. Entón, seguimos falando, pasou un tempo e apareceu na miña casa con un Word, xa con un libro estruturado, esta fotografía con esta foto con este texto, estas fotografías que acompañan este texto, e ademais tamén o dividiu en 3 partes, como di o poema
de Don Dinís, o de, como era, tan en vao, e caeu, e o primeiro, por amores, é eso. É que teño pouca memoria. De feito, fixen aquí unha chuleta, porque quero, para non esquecerme de certas cousas. E entre estas certas cousas, eu sempre dixen que as mellas fotografías funcionaron con Luisa como se foran un índice para provocar nela o que provocaron as miñas fotos, máis ela o que sentía sobre as mulleres. E sobre o que estaban dicindo antes aquí, hai unha cousa, e tamén dixo Paulino, que Luisa primeiro foi moi intelectual, pero no Papagaio deixou de ser toda esa intelectualidade, caeu e de repente ponse a decir palabras que son cotidianas, normais, entre comillas, pero sí normais dentro do mundo que quería falar ela, que era a prostitución. E creo que me dichedes hoxe unha luz especial, porque realmente Luisa empeza a falar aí de todo eso que quería, o sea, todo ese esquema, a dualidade política, música e intelecto, eu creo que debeu de chegar a esa conclusión no sentido de que empezou a usar, que pasa? Que non funciona. Desculpa. Bueno, entón, eu creo que aí sí que se deu conta de que tiña que utilizar palabras, cousas que chegaran a xente. E de que maneira? Claro, foi valentísima, porque cando me veu a miña casa e veu con este texto e o leeu, eu quedei impactada, que eso é certo, quedei impactada por as palabras puta, pola palabra cona, pola palabra unto, o sea, putas que lle dan con unto a cona. ¡Buah! Decía, pero Luisa, eso é impresionante. E me di, te atreverás? Se ti te atreves, eu atrevereime totalmente. Entón, aí dixen, sempre defenderei os teus poemas. Nunca pensei chegar a ter que defender os poemas de Luisa. Nunca o pensei. Pero, por desgracia, sí. E como empecei a defender os poemas de Luisa? Empecei a rumiar que me vía con un poemario complicado que non era fácil de publicar porque, bueno, parecíame a min que non era tan fácil. E, sobre todo, porque Luisa estaba morta e estaba a familia de Luisa. E eu sabía, por referencias e así, que a familia de Luisa era unha familia, digamos, burguesa, bueno, clásica, digamos. Non era unha familia de esquerdas, lanzada, non, para nada. Entón, tiven a sorte de que unha persoa moi próxima a ela, naquel momento, me dixo, porque lle dixen, que che parece? Lle os dou. Me di, ni se te ocurra. E entón, eu quedei cos papeles así, ni se te ocurra, quedei cos papeles, agocheinos na espalda, e así pasou que non se me ocurriu darllos a familia. E quedei con eles. Entón, que fixen? Unha exposición. Decidín, pensei que unha exposición facendo pública os poemas de Luis, unha exposición que eran fotos e poemas, as fotos acompañaban os poemas e os poemas acompañaban as fotos, e a fixen por primeira vez no Colexio de Arquitectos de Coruña. Viñeron moitos amigos, bueno, os vou contar unha anécdota que é divertidísima. Por eso dos conceptos das palabras, porque en ese momento
estaba o presidente do colexio, o presidente da Asociación de Escritores, bueno, digamos, a florinata intelectual da cidade, e quedou todo o mundo alabou os poemas, e desa maneira quedaron xa publicados os poemas en esas paredes, e así sentinme libre para poder ofertarlle a calquer persoa poder reeditar o libro. E quen podía editar ese libro, e quen quería, que tan pronto yo enseñei, quedou impresionado e abraiado, e que dixo que él iba a facer todo o posible por publicalo. Pancho, que foi o pai de Luisa musical, o pai de Luisa a nivel intelectual, o pai de Luisa a nivel de afecto e de potenciar esa necesidade que ela tiña do idioma, Pancho Pillado. E, efectivamente, Pancho Pillado dixo que o quería publicar el, que o publicaría en Lai o Vento, e así foi. E aí pasou a historia. Este libro, hubo un montón de xente que escribiu sobre el, estiven recopilando un montón de cousas, pero hai aquí un texto que quería leervos, que ten 4 liñas, de un tal C. Rodríguez, que non sei quen é, non o coñezo, é un periodista que escribía en Galicia Hoxe, e nunca supen quen é para darlle precisamente as grazas, porque di, este é un libro feito a par onde todo mantén un duro equilibrio, derruba, ruína, prostitución, para transformarse poema a poema en lírica profunda e imaxe penetrante. Isto di este home en Galicia Hoxe, e este home supo ver esta historia de Luís e Maiseu. Precisamente era como decía que era un paradigma do barrio que identificaba con outros espacios tamén urbanos de outras cidades que estaban desatendidos, e que xusto el di, muda o feísmo, pobreza, degradación, por outro feísmo, riqueza, especulación. E a riqueza e a especulación, eso tamén o contempla Luisa nas súas poesías, totalmente, o sea, precisamente ela fala da especulación do corpo da muller, pero tamén a especulación urbanística que fai a cidade nos terreos que podían ser vivendas públicas ou vivendas normalitas, e resulta que son vivendas de moitísimo, bueno, de feito, aínda están sin vender e sin ocupar un montón delas. É certo, como se chama? Os sitios donde aparcadoiros, solo hai 3 aparcadoiros utilizados. Eso, bueno, 3 plantas, bueno, xa se entenda, que me entendíchedes? É que eu non son escritora, e reivindico a miña maneira de falar. Bueno, vale, eu reivindico a miña maneira de falar. O que non me entenda, que me pregunte, vale? Non hai cuestión aquí. Bueno, entonces, bueno, decirvos que tamén fixemos aos 10 anos da morte de Luisa, fixemos unha homenaxe. Quedábame o do Colexio de Arquitectos. No Colexio de Arquitectos veu Miguel Anxo Fernambello, Eva, Luz Pozo Garza, Fernández Naval. E eu, non sei como, se me ocurriu decirlle a Luz, cal poema vas ler? E dixenlle, este. Me di, ai, non me fagas ler ese poema, non me atrevo. E que poema era? O que empezaba por puta. Luz,
poeta, pero claro, de unha xeneración, o sea, non é que, o digo como unha anécdota, non por criticar a Luz, Dios me libre de criticar a Luz Pozo Garza, que a quería, admiraba e todo o demais, pero era precisamente esa noción que esas palabras podían producir na sociedade. E non o leu no Eva, que leu no fantásticamente ben, e non lle daba ningún reparo ler a palabra puta como leu no Margadoval en outros sitios e como lee Chisco en outros lugares que lle encanta ler ese poema. Bueno, pois aos 10 anos de Pepe, non se che ocurra marcharte que te teño fichao. Teño che fichao, Pepe. Bueno, a ver, que xa remato xa, veña. Solo quería decir que aos 10 anos, sin academia, fixemos na Galería Atlántica, sin academia, unha homenaxe a Luisa Villalta, na que participaron. E vouno decir porque é impresionante. O tema de Luisa, dentro de que a Academia decidiu ser nombrouna Señora das Letras de 2024, quero decir que Luisa ten un montón de amigos que defenden a súa poesía, e que iso para min é o mellor que hai, que defenden a súa poesía, a súa persoa, a defenden, pero a matar. E iso para min é o máis bonito desta historia. É dicir, que mira, todos estos, Luz Pozo Garza, Manuel Álvarez Torneiro, Ángeles Penas, Olga Patiño, Marica Campo, Cesario Sánchez Iglesias, Xulo López Valcárcel, Xavier Xoane, Chisco Fernández Naval, Miguel Anxo Fernandebello, Eva Veiga, Marta da Costa, e os músicos César Morán e Xoxeta Boada. Todos estos a leer poesía de Luisa Villalta aos 10 anos da súa... E non era Señora das Letras, era Luisa Villalta. Bueno, ahora todos a vir comigo, poño falta.